Empezamos, non? Bos días. Bos días a todos, público, aos diputados. Comenzamos o pleno ordinario do 23 de febreiro de 2016 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. A aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrado o día 26 de xaneiro de 2016. A favor. A favor. Unanimidade. Segundo punto. Dictamen da Comisión de Goberno Interior, Asuntos Xerais e Formación, resolución das alegacións e aprobación definitiva se procede da proposta de modificacións puntuais da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo, aprobada inicialmente por acordo plenario do 26 de abril de 2015. Non sei se queren debate. Non quero debate. Pasamos á votación. Votos a favor. Abstención. Votos en contra. Obviamente non hai. Queda aprobada o punto. Terceiro punto. Proposta do Goberno Provincial para exixir ao Goberno de España e a Xunta de Galicia o desenvolvemento de medidas concretas para garantir o dereito a unha vivenda digna como un ben social efectivo non especulativo. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moi bons días a todos. Moitas gracias, señor presidente. Pois comezamos coa deliberación en este pleno falando dun asunto que a todos nos afecta dun xeito ou de outro, con maior repercusión nas nosas vidas ou menor, pero sobre un feito ao que todos se nos presupón un dereito, pero que non todos poden velo materializado no desenvolvemento da súa vida e no seu crecemento como persoas e como familias. Por iso, traemos hoxe aquí esta proposta do Goberno para exixir ao Goberno de España e á Xunta de Galicia o desenvolvemento de medidas concretas para garantir o dereito a unha vivenda digna como un ben social efectivo e non especulativo. Os últimos anos, nos que o crecemento económico, cando houbo en España, pendeu fundamentalmente da promoción urbanística, da promoción de vivenda, de parque de vivenda, parecía todo maravilloso, pero finalmente chegou a realidade e viuse que un país, que un Estado non podía crecer única e exclusivamente en torno a ese sector e única e exclusivamente en torno a unha especulación económica que iba moito máis alá que o ofrecemento de vivendas, que o ofrecemento de unha alternativa habitacional aos cidadáns deste Estado. Tamén en esta provincia, é verdade que quizás na provincia de Lugo non tuvo a repercusión fatídica e catastrófica que tuvo en cidades como Madrid ou Barcelona ou outras cidades de grandes dimensións, pero tamén tuvo a súa afectación. E se non tuvo unha incidencia magnámine en canto á falta de vivenda ou á falta de acceso á vivenda, que tamén o hai, e os datos están aí, se o tuvo en canto ás condicións do acceso, en canto ás condicións da vivenda e tamén en canto á calidade de vida ou á calidade da vivenda na que un habita. Por iso propoñemos un gran pacto social. Creo que é necesario e que aí os políticos temos que ter a responsabilidade suficiente para avanzar, para dar solución a unha demanda, a unha necesidade que cada día crece tamén por esta lamentable situación económica da que non acabamos de saír e da que, se algo se millora ou se sale, vai a ser con moitos, dito vulgarmente, cos pés por diantes ou nunha situación lamentable de cara ao futuro das persoas que é a quen temos que dedicarnos e en quen temos que pensar. Propoñemos 5 eixos de acción na nosa proposta e, en concreto, un eixo que son medidas para favorecer o acceso á vivenda.
Por iso pedimos que se redefina o dereito á vivenda na Constitución para garantilo de maneira efectiva. Xa sabemos que está garantido ese dereito recollido na Constitución, pero vemos que despois na praxis, na realidade, ese dereito realmente non existe e hai moita xente que non pode acceder a unha vivenda nin por compra, nin por aluguer, e que hai moitos cidadáns, veciños nosos, persoas como nós, que están na rúa que non teñen onde meterse. Establecer tamén a eliminación automática por parte das entidades financeiras sen previa exixencia do titular dunha hipoteca das cláusulas declaradas abusivas polo Tribunal de Xustiza da Unión Europea e pola xurisprudencia do Tribunal Supremo Español. É algo tan sinxelo como que se unha cláusula, un apartado que contempla un contrato está calificado como abusivo, que non teña encima o que abusan del que rogar, que pedir que o eliminen. Garantir tamén a permanencia das súas casas dos que máis están a sufrir da crise económica e poñer fin aos desafiuzamentos. Reformar a lei de segunda oportunidade para permitir ao xuíz paralizar a execución hipotecaria en caso de insolvencia xustificada e no caso de que sexa imposible acordar a aplicación da dación en pago. Recoñecer tamén o dereito das persoas para que perdesen a súa vivenda como consecuencia dunha situación de insolvencia sobrevida nun procedimento de desafiuzamento a que se lles facilite unha vivenda en réxime de aluguer a un prezo acorde coas súas circunstancias económicas e familiares. E, no seu caso, cun plan de rescate persoal sobre a débeda pendente que manteñan que non deberá superar o 30% dos seus ingresos. Non rescatemos só os bancos, rescatemos as persoas ás que os bancos asfixian. O outro eixo son as medidas para favorecer as suministracións básicas, promover o compromiso de empresas suministradoras dos servizos públicos de auga, luz e gas para impedir os cortes da suministración a persoas e familias en situación de vulnerabilidade por falta de pagamento. Non se trata só de ter unha vivenda, trátase tamén de poder vivir dignamente nela e ter unhos servicios básicos. E crear un fondo social de xestión pública que permita atender o dereito a teito da cidadanía que se vexa privada de él. Hai moita xente que a súa preocupación non é que lle corten a luz, a súa preocupación é ter a chave dunha porta despois da cal hai un interruptor co que poida encender a luz. O outro eixo son as medidas para promover a creación de vivendas sociais. Entendemos necesario desenvolver un novo modelo de vivenda protexida baixo estrito control público na selección do destinatario de menores rendas e no seguimento da súa ocupación, establecendo un esforzo razoable para toda a cidadanía e fixando o limiar de esforzo económico de acceso no máximo dun terzo da renda familiar dispoñible. E tamén crear parques municipais de xestión pública de vivendas de aluguer social aos que se poderán incorporar as procedentes do stock de vivenda nova sen vender ou desocupada, as incluídas en inmobles desocupados e rehabilitados e as que, como consecuencia de procesos de execución hipotecaria con posterior desafiuzamento, pasasen a ser de titularidade das entidades de crédito que estean participadas polo Fondo de Reestruturación Ordenada Bancaria. O cuarto eixo é o de medidas para promover as vivendas de aluguer. Aí pedimos que se amplíe o plazo de duración do aluguer como mínimo ata 5 anos a petición do arrendatario. Para que? Para darlle un pouco de seguridade á hora de que atopa unha solución habitacional para vivir que pode asumir económicamente e non estar suxeito á impronta temporal sempre de permanentemente, ano tras ano, estar co medo de se ten que deixar esa casa que pode pagar e ou ten que buscar outra. Aprobar a deducción polo arrendador do 50% das rendas derivadas do aluguer de vivenda a mozos menores de 30 anos e a desgravación para estes do importe do mesmo. E tamén establecer garantías para o cobro dos arrendamentos e medidas de protección dos mesmos nos casos de insolvencia sobrevida, sempre que unha persoa a súa situación económica patrimonial sufra un cambio drástico que limita, que coarta a súa capacidade de manter unhos gastos mínimos para vivir con dignidade, exista unha garantía de que
polo menos poderá seguir tendo un teito. E o quinto eixo que verte sobre as medidas anti-desafiuzamento. É necesario promover actuacións de apoio xurídico e social ás familias que o precisen no relativo aos préstamos hipotecarios, a través dunha oficina central antidesafiuzamentos que promova a creación de oficinas por todo o territorio. Facilitar tamén a presentación de escritos aos xulgados para suspender os procedementos de execución hipotecaria ou pospoñer a data de lanzamento e desenvolvemento de accións de mediación cos servizos centrais. Moitas gracias, presidente. Acabo en breve. De accións de mediación cos servizos centrais das entidades financeiras. Evitemos botar máis xente á rúa e promovamos, traballemos todos para que a xente que está na rúa ou que está vivindo nunhas condicións que poden ser mellorables, que poden dignificar a súa propia existencia, poidan facelo. 6 minutos, vocero do Partido Popular. Sí, bos días. Nosotros presentamos unha emenda transaccional na que, lles propoñemos instar á Xunta de Galicia a seguir desenvolvendo medidas de protección para as familias en risco de quedar sen fogar, desenvolvendo tamén programas de prevención de desafiuzamentos e de apoio a persoas en risco de exclusión residencial. E tamén pedimos que se comprometa a Deputación de Lugo a prestar apoio aos concellos da provincia que desenvolvan programas en materia de vivenda. O certo é que vostedes traen a este pleno unha moción que, en primeiro término, a verdade é que podería parecer froito dun traballo meticuloso e mesmo de interese deste goberno por mellorar a calidade de vida da cidadanía e favorecer o acceso daquelas persoas que menos recursos teñen a unha vivenda digna. Pero, como feitos son amores e non buenas razones, nosotros lles propoñemos que fagan reflexión e que acepten esta emenda, xa que nela se marca unha liña de colaboración e de cooperación en materia de vivenda, porque entendemos que a resposta ás necesidades da cidadanía teñen que ser coordinadas para chegar a ser efectivas. Entendemos que a resposta ás necesidades, a esta necesidade social de vivenda que sufren moitas persoas da provincia e tamén do conxunto da sociedade galega e española, ten que ser coordinada, unha acción coordinada na que se impliquen as diferentes administracións públicas, entre as que está tamén a Deputación Provincial, e se impliquen tamén as diferentes entidades e os colectivos e os axentes sociais para que realmente esa resposta chegue ás familias dunha forma integral e non como un mero parche. Pensamos, pois, que a Deputación Provincial, ademais de instar a outras administracións, como suele facer, e de exixir que as outras administracións fagan, debe tamén predicar co exemplo e pôr de manifesto unha decidida aposta por medidas efectivas que favorezan o acceso e a permanencia na vivenda a aquelas persoas que máis apoio necesitan. Quizáis, antes de plantexar esta iniciativa, deberían de pensar cal é a intención verdadeira da mesma, porque se realmente é a que intuyo desde aquí, axudar a cubrir necesidades da cidadanía en materia de vivenda, podían aplicarse o conto tamén desde esta institución e predicar co exemplo. Por iso lles instamos a que acepten esta emenda, repito. Podían, por exemplo, xa que aínda non teñen pechados os orzamentos para este ano, exixirse algo a sí mesmos e presentar un programa provincial de vivenda que contribuirá a garantir ese dereito constitucional que están a demandar de acceso a unha vivenda digna. Podían, no seu programa, tamén apoiar aos concellos da provincia para prestar atención a familias con escasa capacidade para o acceso á vivenda digna e, ademais, favorecer a adquisición de elementos ou de condicións básicas que garantan que esas familias poidan vivir nunha vivenda en condicións óptimas e en condicións de habitabilidade, xa que esta Diputación
dá tamén moitas liñas de subvencións, pois non estaría mal unha liña de axudas neste sentido. Podían incluso falar cos seus colegas do Concello de Lugo, tamén os seus colegas socialistas, para que, tendo comodín ter un superávit nas súas contas, incrementaran a partida de axuda a emerxencia social, unhas axudas que se destinan na súa gran maioría a cubrir necesidades relacionadas coa vivenda e co seu mantemento. E podían tamén pedirlles e apoialos, como demandan de outras administracións, para que incrementasen os seus orzamentos destinados en materia de alugueiro, evitando así que no Concello de Lugo se repitan casos como que haxa familias que, cumprindo os requisitos necesarios, non poidan acceder ás axudas municipais de alugueiro. Miren, señores do Partido Socialista, señores do Goberno, eu pidolles novamente, como en cada pleno, un pouco de coherencia, non? E que non exixan a outras administracións cuestións nas que vostedes non se plantexan nin implicarse mínimamente. Se realmente queren mostrar o apoio ás persoas que teñen esa necesidade, que teñen a necesidade de poder manter e de poder seguir vivindo na súa vivenda ou de acceder a unha vivenda digna, acepten esta emenda e póñanse mans á obra. Non boten balóns fora e xoguen o partido mollando realmente a camiseta. Nada máis. Moitas gracias. Non sei se aceptan a emenda. 6 minutos. 3 minutos o voceiro do Goberno. Mire, señores do Partido Popular, non sei que é máis preocupante, se o que di ou o tono co que o di. Pero, bueno, independentemente de eso, ninguna das dúas formas, das dúas vías, me pareceu de todo axeitado. Ou non entenderon o que o Goberno propón na súa proposta, ou non lles interesa entendelo, e si que queren vostedes botar balóns fora. A proposta do Goberno ven a poñer en evidencia algo que todos, como cidadáns, coñecemos. É un problema no acceso á vivenda e, por añadidura, un problema no acceso a unha vivenda que permita unhas condicións de vida dignas de milleiros de cidadáns do Estado español, de Galicia, da provincia de Lugo e de moitos e cada un dos concellos da provincia de Lugo. Deso é do que falamos, de altura de miras, de solucionar as cousas onde hai que solucionalas. E se temos que aportar algo, aportaremos, porque non se pode decir do Goberno, da Deputación, que non aporta onde realmente é necesario aportalo, señora Teijeiro. Mire, a súa emenda é inaceptable. É inaceptable. É máis, eu creo que é un insulto aos milleiros de cidadáns que se tapan con un cartón polas noites. Instar a Xunta de Galiza a seguir desenvolvendo medidas de protección para as familias en risco de quedarse en fogar. E para os que están xa sen fogar, esos nada. Esos xa están aí, xa forman parte da paisaxe, non? Forman parte da paisaxe, eses nada. Os que están en risco, sí, que sigan facendo algo. Algo. O pouco que fan. E co resultado que deu. Entón, é como moitos outros temas. Temos que ser conscientes que o que se fixo ata agora en moitas materias non deu o resultado nin tuvo a penetración social que tiña que ter. Por eso non podemos aceptar que se siga facendo o mismo. O mismo para que? Para seguir na mesma situación? Pois eso significa non facer nada. E despois volven vostedes co que, oiga, nos invitamos e a Deputación que pague. Mire, a Deputación pode implicarse en solucionalo na provincia de Lugo, pero o problema vai moito máis alá da provincia de Lugo. O problema vai moito máis alá dun problema puntual en un concello de Lugo. O que pretendemos é unha solución de consenso para todos os españois, independentemente de onde residan. E o que pretendemos, expliquei yo antes moi claro, que sea máis fácil parar un desafiuzamento, que sea efectiva a dación en pago dunha vez,
que se garanta efectivamente na Constitución o dereito ao acceso a unha vivenda digna. E que a xente que, por situacións que lle sobreveñen, non teña que quedarse sin luz, sin auga ou sin gas. Non decimos xa sin calefacción tan siquera, sin auga, sin luz ou sin gas. Eso é o que pedimos. Agora, se vostedes non queren apoiar que realmente se tomen medidas decisorias e contundentes para solucionar o problema dos milleiros de persoas que se atopan sin vivenda ou vivindo nunhas condicións infrahumanas, dígano claramente, pero non veñan aquí dicindo que a Xunta o siga facendo, que está facendo moi ben, e vostedes poñan aí os cartos. Porque nós temos que poñelos, habémolos poñer, pero cando a cuestión se regule para todos, non só para o discurso político que lle interese ao Partido Popular. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, ben, un insulto a eses cidadáns que vostede decía que durmen na rúa tapados con cartóns. Podía ser tamén, e teño que lembrarlle os lodos dos desafiuzamentos á súa compañeira de filas, a señora Chacón, que acelerou os desafiuzamentos hai anos, e vostede o sabe. Un insulto a eses cidadáns tamén é por parte desta Deputación non manifestar, porque podían presentar esa moción, pero sí manifestando no seu discurso a súa intención e o seu compromiso por parte desta institución de mollarse con esas persoas ás que vostede facía referencia que durmen na rúa tapadas con cartóns. Mire, se algo distingue as políticas da Xunta de Galicia en materia de vivenda nestes últimos anos é o esforzo adicado á protección das familias en risco de quedar sen fogar e as familias que quedaron sen fogar. Poderíalle decir unha restra de axudas e de programas que ten en materia de vivenda esta comunidade autónoma, pero vostede non o considero tan inepto como para podelas mirar ou xa coñecelas pola súa publicidade. Polo tanto, ben, vostedes o que piden é un gran pacto social. Nos o que lles pedimos é que nese gran pacto social forme parte activa a Deputación Provincial. Nada máis. Moitas gracias. Un minuto para relatar. Eu, se me escoitou, e senón cando ya pasen, revise a acta, díxenlle que a Deputación se tiña que estar. Estaría, non hai ningún problema. Maior compromiso que o deste goberno con aqueles que máis o necesitan non o vai a atopar vostede prácticamente en ningún lugar, señora Teijeiro. E da resta de programas e liñas de axuda, é unha pena que non máis diga. É o resultado que teñen, é como se aplican, como se xestionan, etc. etc. É unha pena que non máis diga. Que diga que a ten, pero que non as anuncia. De todos modos, insístolle no mismo. Planteamos, e se temos que criticar para elo a actuación de un compañeiro en tempos pasados, facémolo sin problema, porque o que lle estamos dicindo é que o que se fixo ata agora, por unhos e por outros, non foi suficiente e non foi capaz de eliminar ou de minorar significativamente esta situación. De quen sea. O que lle propoñemos é mirar pa diante, non decir non podemos mirar pa diante porque vostedes fixeron o mal atrás. Non, mire, nós o fixemos mal atrás, queremos facelo mellor de cara ao futuro. Temos capacidade de corrección, temos capacidade de mollarnos e de interpretar e de saber por onde vai a sociedade. E iso é ao que me refiro, que deixemos pois, a nosa comodidade, que non temos ese problema, por sorte, supoño que ningún dos que estamos representados nesta corporación, e pensemos nos que realmente o teñen. E non se equivoque, señora Teijeiro. A Deputación de Lugo estará con quen ten que estar. É verdade que o fará o Goberno. Ben, unha vez debatida a proposta, pasamos a súa votación. Votos a favor?
Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Cuarto punto. Proposta do Goberno provincial para o cumprimento real e efectivo da Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas. 6 minutos, voceiro do Goberno. Moi bons días a todas e a todos. O feito de ter que traer a unha institución como esta unha iniciativa, unha proposta deste calibre xa indica en sí o propio problema. Nun país normalizado lingüística e culturalmente sería increíble que nun parlamento, nun pleno de calquer institución houbera que levar unha iniciativa para defender a lingua propia dese país. Non? O feito de ter que traer isto xa indica cal é a situación de extrema precariedade que está a vivir o idioma galego no noso país. Un idioma, en calquer país, en Galicia concretamente, é o que nos estrutura como país, é o que nos dignifica como pobo, é o que nos dá esa identidade cultural que necesitamos para poder avanzar cunha identidade propia neste mundo tan complicado que nos tocou vivir. Matar un idioma é matar a un país en si mesmo. De feito, ao longo da historia, cando unha potencia invadía a outro país, o primeiro que facía sempre era perseguir o idioma e a cultura dese país que conquistaban, porque sabían que, acabando co seu idioma, acabando ca súa cultura, que acababan tamén con esa dignidade como pobo e, por tanto, con toda a resistencia que podían ter a esa conquista. Dicía ao principio que a situación do galego no noso país, que é triste dicilo, a situación do noso idioma no noso país está completamente en precario. Se fora un enfermo, estaría na UBI, se que non está xa en fase terminal. Nos últimos 10 anos, a perda de galegos e galegas que deixaron de falar sempre o galego foi de máis de 10 puntos, concretamente de 13 puntos. Non me estou inventando os datos. Eses datos son da propia Xunta de Galiza, do propio Instituto Galego de Estadística, que, como sabemos, é un organismo que depende da Xunta. É perfectamente recoñecido e creo que calquera de nós podemos velo todos os días na rúa, a donde vayamos, que o galego sigue a retroceder falantes cada día. Neste caso, a Consellería de Cultura, a Xunta no seu conxunto, no canto de ver eso como unha auténtica advertencia e empezar a diseñar políticas de choque que rompan esa tendencia, pois ainda se alegra deses datos, aducindo que o número de persoas bilingüistas que aumentou en 2 puntos. Son 13 os puntos que perderon os galegofalantes, pero os bilingüistas aumentaron en 2 puntos. Cando calquera técnico, calquera persoa que se dedique ao mundo das linguas sabe que o bilingüismo é o primeiro paso para que desapareza a lingua minoritaria. A lei de normalización anterior ao 2010, era unha lei, desde o noso punto de vista, xa en sí incompleta, que permitía que se seguiran a perder falantes, que o galego cada vez falara menos xente. Pero se tiña unha ventaxa, que era que, aínda que se perdían falantes, o prestixio ou a visión que tiña a poboación e, sobre todo, a mocidade do idioma propio do noso país, non esquezamos eso, era mellor, aumentaba prestixio, por así decirlo. Ese desprestixio secular que vivía o idioma estaba empezando a romper, aínda que, insisto, a lei permitía ou non evitaba que o galego seguira perdendo falantes, pero si ganaba prestixio día a día. Coa lei de normalización, a lei de bilingüismo armónico do ano 2010, rompeu completamente esa tendencia. É o primeiro caso, eu creo que o único caso na historia universal que un goberno lexisla, elabora unha lei contra o seu propio idioma, sabendo que está a perxudicar o propio idioma do seu país. Eu non coñezo ningún caso na historia universal onde un goberno se atrevera a elaborar, a aprobar e executar unha lei para liquidar en poucas décadas o idioma dese país. É algo inaudito e que aconteceu, como non, no noso país no ano 2010. A parte diso, insisto que a lei de normalización anterior non era perfecta e non vou ser eu quen veña a defendela aquí, pero si era unha lei que estaba asumida de forma consensuada na sociedade e tamén nos centros educativos. Esta lei do ano 2010 rompeu completamente
esa tendencia. Desde logo, o señor Feijóo e o señor actual alcalde de Ourense, anterior Conselleiro de Cultura, poden estar satisfeitos porque o proceso de liquidación do idioma e da cultura do noso país acelerouse considerablemente nestes últimos 5 anos que leva aprobada esta lei. Pero, a parte diso, os propios xulgados españois declararon ilegais algúns artigos desa lei, concretamente o das enquisas nos propios colexios para que decidiran a través de enquisas que idioma se vai usar para ensinar aos nosos nenos e nenas, senón que agora a propia Comisión Europea, o propio Comité de Expertos, ven a dicir o que todos levamos dicindo desde fai 5 anos, que a lei de normalización, a lei de bilingüismo aprobada polo goberno de Feijóo no ano 2010, contradice o que o propio goberno do Estado firmou anteriormente de protección ás linguas minoritarias. Esta proposta, o único que ven aquí a manifestar é que se cumpra o que dicen as institucións europeas. Aquí estamos afeitos a que, sobre todo, aquilo que perxudica as clases populares, as clases traballadoras, se obedeza fielmente o que nos ven de Europa, o déficit cero, a reforma laboral, o rescate da banca, a subida de impostos masiva ás clases traballadoras, desmantelamento do agro, da pesca, do sector naval, recorte de servicios públicos, etc., etc. Cuestións impostas polo capital europeo, se obedece fielmente, aquí o que se ven a pedir simplemente é que nunha cuestión como é a protección do idioma do noso propio país tamén señan consecuentes co que o propio Estado español asinou e deroguen de unha vez a lei de bilingüismo e se senten nunha mesa. Eu non digo que teñan que facer unha lei de normalización a que diga o BNG neste caso. Non estou dicindo eso. Estou dicindo que se senten nunha mesa con todas as forzas políticas e sociais e elaboremos unha lei de normalización que realmente saque da UBI o noso idioma e teñamos unha lei para moitos anos e que pare primeiro o proceso de desmantelamento da lingua e da cultura galega e logo, por unha segunda fase, empecemos a recuperar o tempo perdido. Ese é o que pretendemos con esta lei, é urxente, non pode demorarse máis, e pídolles a ustedes, que estou seguros, ademais, que moitos de ustedes saben que teño razón, pois que insten, neste caso oficialmente desde esta Diputación, a que o Goberno da Xunta cambie de política e deroga a lei actual e nos poñamos a traballar nunha nova lei que evite estes problemas. Moitas gracias. 6 minutos. O deputado non escrito. A intervención miña é a última, señor presidente. No, según o regulamento, unha dúda que hai aí é alternativamente. Entón, bueno, eu creo que depende dese aspecto de min, según o regulamento, según me explicou o secretario, o reglamento orgánico da Deputación dice que é rotatoria, que non é sempre a mesma, ainda que sea un informe de todo eso. Vamos. Pode explicarlo o señor secretario? Si fai favor. Poderei eu dicir o que penso, me imagino. Vamos a ver, eu teño un informe do secretario desta institución dicindo que o grupo non adscrito intervén de último. Se o cambian, eu levo pedíndolle desde o mes de novembro que me conteste os escritos que lle mandei e me diga cales son os meus dereitos e os meus deberes. Si ustedes cumplen o regulamento ou non o queren cumplir, si cumplen a lei ou non a queren cumplir. Non me veña toreando. Claro, a hora de primeiro, no anterior de último, fan un informe a favor, outro en contra, pero isto que? Ustedes que pensan que eu estou aquí? Aparte de ignorar, está ben que me ignore. A ver, perdone un segundín, estou dicindo que pon o regulamento orgánico desta Diputación. Pois se fai o favor, mándame por escrito. Eu non estou incumplindo a lei. Mándeme, non, usted non cumple a lei. Perdón. Usted non cumple a lei. Ten un informe do secretario desta institución dicindo que a miña intervención é a última. Por favor, te pido que escoite o señor secretario, que é o que ten que falar, porque xurídicamente é o que entende desto. Entón, perdone, o regulamento orgánico da Diputación pon claramente que é un turno rotativo. Vamos a ver. Entende? Se non leo, o mellor ten que ler o regulamento orgánico. Xa o leí, señor. O informe do secretario tamén, que teño aquí copia, podo ler. Segundo, no anterior pleno... Faga o favor, escuite a explicación do secretario. E despois xa falamos, vale? Pero eu terei dereito a intervir, digo eu. Sí, pero están conculcando os meus dereitos. Intervén despois do Partido Popular ou antes? Vamos a ver. Depende, é un tema rotatorio. Escoite a explicación do señor secretario e despois xa falamos, vale? Que hable el señor secretario.
Bueno, probablemente eu considero que hai un malentendido, porque o Regulamento Orgánico no artigo 114 dice claramente a orde de intervencións. Descoñezo se hai un informe formal en ese aspecto, si sei que consta nunha acta de noviembre, verdad? Parece ser que ese informe invoca o artigo 94 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das corporacións das entidades locais, artigo 94 que, desde logo, non establece para nada esa conclusión de que os non adscritos ou os grupos ou diputados individuales interveñan en último lugar. E o reglamento propio, que desplazaría en ese aspecto, o reglamento orgánico, en ese aspecto, o reglamento de organización e funcionamento, di literalmente, artigo 114, o presidente ou presidenta concederá a palabra aos voceiros seguindo unha orde alternativa de intervencións de tal forma que, no transcurso da sesión, estas se inicien de forma alternativa. Isto é a literalidade do reglamento orgánico que se deu esta propia corporación a sí mesma para regular este aspecto. Un pode valorar nun positivo, nun sentido negativo, ou pode, en fin, ser medio pensionista. Pero isto é o que dice o reglamento orgánico. E, digamos, ten a carga o señor presidente de, máis ou menos, tomar nota e facer estas intervencións alternativas. Diría, para rematar, que este orden de intervencións fai referencia aos dictámens e propostas do Goberno que veñan, non as propostas do Goberno, senón os dictámens que veñan das comisións informativas, porque as mocións ou propostas de Goberno, neste caso estamos nunha proposta do Goberno, que sería equiparable a estes efectos ás mocións, pois teñen un réximen de intervención un tanto distinto, na medida en que quen intervén en primeiro lugar é o proponente. Despois, lóxicamente, se hai enmendas, debe intervir o grupo ou o diputado que pretende enmendar, e di, ademais, que pecha, en todo caso, o debate, dice o 134, que pecha o debate o autor da proposición ou enmenda. Terei a palabra, non, señor presidente? Escuitado o secretario, podo falar? Sí, pode falar. Vamos a ver, eu teño aquí un informe leído polo secretario, firmado polo secretario, que non só firma, sino que dice que o certifica que no apartado 3 pon participación no desenvolvemento das sesións plenarias. No caso do desenvolvemento e participación nas sesións plenarias, producirase a título individual na condición de diputado non adscrito, correspondendo ao presidente dispoñer a orde de duración das súas intervencións. Que xa lle din as gracias por deixarme 6 minutos, como o resto dos grupos, inda que algún grupo non quería. Artículo 94 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, que sempre haberían de producirse en último lugar, unha vez interveñen os portavoces dos grupos políticos provinciais. Informe do secretario, certificación do secretario. Na proposta anterior, usted deu unha palabra despois do Grupo Popular. Aclárense, non veñen aquí ao pleno a cambiar as normas cada 2 minutos e dígame o que teño que facer, porque aparte espero que traiga ao pleno, como dice o regulamento, xa que apela ao regulamento, eu vou non aceptar, que as propostas dos grupos non adscritos que figuran no regulamento e que o pleno decida cales son as competencias deste grupo non adscrito, cales son os dereitos e os deberes deste grupo non adscrito que é o que lle dice o regulamento. E levo 3 meses esperando. Non contaba intervir neste punto, ni falar deste tema hoxe, pero xa que é así, este grupo resérvase as súas actuacións administrativas e as propias actuacións xurídicas para que se reconozcan os seus dereitos. É triste que despois de estar aquí casi 16 anos, 8 deles na oposición, defendendo os dereitos para que os grupos tuveran locales, medios e recursos, agora se me neguen a min. Pero, según naquel momento fun ao xulgado para defendelos, terei que volver a facer efecto deso, ir ao xulgado e reclamalos pola vía que ustedes non entenden. Eu lamento moito que se haya producido isto, interveño no orden que queira usted, pero, por favor, conteste dunha vez, porque senón vaime obligar a recurrir xa lle digo, tanto administrativamente como a outras institucións para que se reconozcan os dereitos deste grupo que figuran no regulamento. E se me aplica o regulamento para unha cousa, aplíquemo para todo. Non porque lles interesa, aunque estamos vendo que sí,
Están facendo unha utilización torticera do que lles parece. As mocións unhas apróbanse, outras non, estas cumplímolas, estas non as cumplimos, a Xunta de Goberno fai un encargo suplusa, esa acéptase, fai no pleno non se acepta, e devolvan de unha vez, hai unha moción aprobada aquí, que dice que devolvan as competencias do pleno ao pleno, a ver se a cumplen. Nada máis e moitas gracias. Ten 6 minutos. Unha cuestión, presidente, porque isto que acaba de facer público agora, ca interpretación do señor secretario, tamén afecta ao meu grupo, non? Toda vez que parece que queda dentro da discrecionalidade o orden no que se vai a intervenir a xuicio do presidente. Dito isto, creo que é o momento de recordar que iso sentaría un precedente. Entonces, podría aclararme en que orden vamos a intervir? Porque se non temos nin claro esas mínimas normas do funcionamento do pleno, señor presidente, creo que estamos nun momento en donde vostede debería de pedir un receso e clarificar determinadas normas de funcionamento, porque isto sí que cada pleno, en vez de ir adiante, Eu o único que estou aplicando é o regulamento orgánico que hai en funcionamento ahora mismo. Era o mesmo que a sesión plenaria anterior. Ahora mismo. Era o mesmo... A mellor a situación política que hai agora, como dicen ustedes moitas veces, cambiou. E a mellor non se sabe o regulamento orgánico e terá que estudialo, tanto usted como a Manolo Martínez. Perdone un momento, señor presidente. Entón, o único que facer, o único que fixen é leelo. Pois leos usted tamén. Sí. E despois falamos. Sabe un momentiño, sabe a impresión que vostede dá? Que vostede realmente non sei se o leu ou non o leu. O que pasa é que vostede intenta cambiar as reglas do xogo a medida que vai tendo dificultades de control da sesión plenaria. Pero, en todo caso, este tema sí que lle pido, que me parece que é un tema importante tendo en conta o espectáculo que se está dando nesta corporación en cada sesión plenaria, e creo que temos que dar a imaxe, como mínimo, de que somos capaces de poñernos de acordo para decidir o orden das intervencións. Porque se non somos capaces de poñernos de acordo niso, que imaxen estamos dando á poboación? O regulamento, independentemente de que o coñeza ou non, é o mesmo que as sesións plenarias anteriores. En este momento está facendo unha interpretación distinta, polo menos os precedentes están aí, do artigo que indicou o secretario. Entón, sí que lle pido, por favor, que clarifique como vai a regular o orden de intervencións nesta corporación. O que pon o reglamento orgánico, e acaba de ler aquí o señor secretario, é que as intervencións do diputado non escrito serían rotatorias. E eu que estou facendo? Unha vez será e falará de primeiro e outra de último. E eu creo que é lógico, ademais. Ahora mesmo, outra cosa que se modifica o reglamento é se establezca ben eso, que eso é o que temos que tirar. E eu creo que se propuxo unha comisión neste pleno para que ustedes aportaran idea. Ustedes o que non quixeron é aportar ninguna idea, nin ustedes, nin o diputado non escrito. E iso está claro. E vamos a seguir no pleno porque que explique o señor secretario a orden de intervencións, que eu creo que ten xurídicamente quen pode dicirnos quen ten que intervir. Refírese a este, non ao secretario que fixo o informe, non? Porque fixo o informe outros secretarios, facendo referencia a un artículo que non ten nada que ver co regulamento orgánico, non sei por qué. Intervene, señor secretario. Bueno, xa decía San Ignacio de Loyola que en tempos de tribulación non facer mudanza, non? Pero aún sitúaselle, pois, donde se sitúa por o que din os matemáticos das variables independientes, non? O artigo 114, eu non fago ningunha interpretación. Acabo de leelo. Outra cousa son os precedentes da regulación das intervencións aquí. O reglamento orgánico é de 2011. Está aprobado por unanimidade. En aquel momento había diputados non adscritos nesta casa. O estatuto que recolle o reglamento orgánico dos diputados non adscritos non é precisamente restrictivo, na miña opinión. O 114 o único que dice é que non hai unha orden de intervención preestablecida onde se diga que intervén en primeiro lugar, excepto nas mocións, e, lóxicamente, en toda propuesta, verdad? Que a primeira intervención seña do grupo mayoritario e a última do grupo minoritario ou do non adscrito. Nin o dice ao revés. O reglamento aquí
quere ser, sinceramente, moi aberto e dice que a orden será alternativa, de forma que, cando empece, o grupo mayoritario terminará, o grupo, un diputado non adscrito neste caso, pero no seguinte punto da orde do día terá que empezar outro grupo e así sucesivamente, de forma que pechen as intervencións e inicien rotativamente ao largo da sesión os distintos grupos. Isto é a única, dice, o presidente concederá a palabra aos voceiros seguindo unha orde alternativa nas intervencións de tal forma que, no transcurso da sesión, é dicir, ao largo dos varios puntos, estas se inicien de forma alternativa. Por tanto, rematarán como teñan que rematar. Isto eu non fago, sinceramente, ninguna interpretación, porque isto é o que dice aquí. Que haxa un informe, bueno, todos nos equivocamos, empezando por min. Desde hai tempo, os informes non son dogmas de fe e teñen as virtudes que teñan, non? Cardinales ou teologales, pero, sinceramente, o 94 do Reglamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico, eu poido ler o literal, que non é de aplicación aquí, porque está desplazado polo 114, pero non di para nada eso que se dice que di o informe de Secretaría de noviembre. Sabemos aquí, empezouse con orde de intervención de menor a maior, e que no último pleno o señor Martínez non lle pareceu ben. Miramos o tema, obviamente, no regulamento, hai que ler o artículo 114 do regulamento e pono claramente. E a miña intención era dar alternativa para non rematar este sempre, ni máis ni menos. Non me tome como mal, eu creo que sempre fui bastante considerado con usted, con calquera, e me parece que é un cumplimento da lei. Nada máis. Sí, pero, señor presidente, ten que reconocer que hai unha incongruencia. Ou este informe de noviembre non vale para nada e habrá que cambiálo, entón terán que notificarlo, ou isto vai a misa, que eu que non entendo é se isto vale agora para algo ou non vale para nada. E aquí todos somos educados co resto das persoas, non pasa nada. No debate político colle todo. Se usted é respetuoso comigo, creo que usted tamén. Pero o que quero é que se aclare. Eu teño un informe dunha maneira, non teño contestación desde fai 3 meses os escritos que teño e agora resulta que se me cambia sobre a marcha. Eu creo que o mínimo é comentarlo, polo menos o portavoz do meu grupo, ainda que non comenten a min, pero avisar, mire, pois isto vai ser o que se vai facer. Nada máis e moitas gracias. Ten 6 minutos para o debate da proposta. No, simplemente avisar que me vou abster. Nada máis, moitas gracias. Vale. Pois liámola bastante, eh? 6 minutos para o voceiro do Partido Popular. Bos días. Estamos aquí ante unha moción moi do BNG, donde tuvemos que escoitar expresións como matar o idioma, perseguir o idioma, situación precaria, fase terminal, que se fixe unha lei en contra do idioma, liquidar o idioma. Eu creo que o BNG vive en outro país, non vive en Galicia, non? Realmente o que estamos é ante unha situación de un uso, unha vez máis, como nos ten acostumados, de uso partidista e político do idioma, que é triste, algo que todos deberíamos defender. E esta vez en base a unha serie de recomendacións dun comité de expertos da Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias. O comité de expertos, carta, por certo, que foi ratificada por un goberno do PP no ano 2001, mentras outros países como Francia ou Portugal non a ratificaron. É un informe que felicita ao Estado español porque a situación, tras o último, do 2012, mellorou considerablemente. Constata o moi elevado nivel de protección que teñen as linguas regionais e minoritarias en España e tamén sinala certas carencias no uso das cooficiais na xusticia ou na asistencia sanitaria, que afectan máis a outras comunidades autónomas que a Galicia. Entre os aspectos positivos que destacan Galicia atópase un incremento no número de medios de comunicación audiovisual privados que emiten parte da súa programación na lingua propia, así como o notable incremento do uso do galego nas actividades culturais e con máis moderación en ámbitos como o comercio e o económico. Respecto ao segundo punto, refírese ao ensino. O modelo da Carta é a inmersión lingüística nunha das linguas cooficiais, segundo se elixa. Ese modelo non é o defendido por Galicia.
E iso é o que di o informe. Pero non di que o noso sexa malo. A Lei de Normalización Lingüística do 83 impide expresamente a separación de nenos por razón da lingua que falen. A intercomprensión entre o galego e o castelán é moi próxima, polo que uns e outros nenos deben estar xuntos. O noso sistema basease na aprendizaxe integral das dúas linguas ao 50% e na atención personalizada do alumnado, de xeito que, ao final dos distintos ciclos formativos, adquiran competencia por igual nas dúas linguas cooficiais. O decreto axústase á lei. Superou 8 sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. A do Tribunal Supremo e o recurso presentado por la Real Academia ao Tribunal Constitucional non foi admitido a trámite. Xa se modificaron os parágrafos necesarios para axustalo ás sentencias do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Este sistema funciona, pois, a situación actual do galego segundo os datos publicados no 2014 polo Instituto Galego de Estadística, prodúcese un incremento no número de persoas que di ter un alto grado de coñecemento oral e escrito do galego, e casi a totalidade da poboación afirma entender esta lingua. O galego sigue sendo a lingua maioritaria en Galicia. O 98% da poboación declara entender moito ou bastante o galego e o 97,16% afirma sabelo. O 83% afirma saber escribilo e o 97% sabe lelo. Estes datos sitúan a lingua nunha posición de clara ventaxe con respecto ás outras linguas europeas avaliadas polo Comité de Expertos. A partir deste informe, que digo é un informe, saen 6 recomendacións, que son as que teñen valor firme. Non o informe en sí. Entre elas podemos resaltar a de continuar a garantir a oferta de educación trilingüe que non afecte negativamente a protección e promoción das linguas minoritarias. Isto é porque xa estamos garantindo a protección da lingua galega cando se implanta unha educación trilingüe nos centros. Respecto á modificación da fixación de materias, fíxose precisamente para impulsar a lingua galega nas materias que manexan máis léxico e se poden impartir materias científico-técnicas. O ensino en galego en infantil nas cidades xa está garantida pola adquisición de competencias ao 50%, segundo todos os datos que manexa a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Entón, decir que a Xunta de Galicia tomará en consideración as recomendacións do Consello de Europa para o cumprimento da Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, como dixo públicamente xa. A idea é non impoñer un idioma, senón que haxa liberdade tamén na súa utilización. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, direi que o certo é que me tranquilicei un pouquiño nestes minutos que falou o señor portavoz do Partido Popular, porque realmente estaba completamente indignado. Hasta lle pido aos medios de comunicación aquí presentes que fagan fe do que pasou aquí hoxe. Importa tanto o idioma que se pasan o dobre de tempo discutindo a ver quen a ten máis grande, a ver quen fala ao principio, a ver quen fala ao final, en vez de estar aquí falando como podemos salvar o noso idioma, porque está morrendo. É que está morrendo. Que veñen aquí a dicir o ben que está o galego neste momento, cando calquer persoa sabe que estamos matando o idioma, que está desaparecendo. Sábeo todo o mundo, e importalles un pimiento. De feito, tal é o convencemento que teñen, porque saben perfectamente que teño razón, como en outras moitas cousas. Saben perfectamente que o idioma está desaparecendo. É tal que ten que ler a intervención porque non é capaz de artellar un discurso sin lela porque sabe que non ten razón. Sábeo perfectamente. Sabe que todos os días neste país fala menos xente galego. Todos os días. A mocidade sobre todo, que son os futuros falantes. Sobre todo está perdendo prestixio. Cousa que non pasaba hasta o ano 2010, que era o único que estaba salvando a situación. Encima, pásanse media hora discutindo a ver quen fala ao principio e quen fala ao final. Pois eu non teño ningún interese en falar ao final. Falo cando me toque, e punto. E tanto me dá. O que teño que dicir non depende nin do que diga a señora do PP, nin do que diga o señor Martín, nin do que diga o señor do PSOE. É exactamente igual. Eu que quero, veño aquí a traballar por cousas concretas. E neste caso concreto, o que quero é traballar polo meu idioma. Polo meu idioma, non aquí discutir de chorradas, por favor. Por favor. Media hora, a ver quen fala antes ou quen fala despois. E o idioma desaparecendo. Home, é que manda truco, é que manda truco. É facilísimo.
É facilísimo. Ustedes saben que está desaparecendo. Saben perfectamente que a lei que aprobaron no ano 2010 axuda a esa desaparición. Sábeno perfectamente. Digan o que queiran. Non voten a favor, alá vostedes. Eu diríalles que teñen un poquinho de consecuencia, que apoyen esta moción e convenzan os seus gobernantes, os seus dirixentes de Santiago, que actúen en consecuencia. Todo país invasor necesitou sempre xente nese país que invadían que colaborara con eles para destruir e para axudarlles na conquista. Neste caso, teñenos a ustedes perfectamente para que desapareza o galego, que é, a fin de contas, o idioma da reivindicación que temos aquí. Teñeno perfectamente e cumpren o papel como mercenarios de maravilla. De maravilla. A ver onde se viu que alguén legislara contra o seu propio idioma. É increíble, é algo alucinante. Non, eu non podo entendelo. 3 minutos o voceiro do PP. Bueno, a verdade é que non hai moitas cousas que decir. Pareceme increíble. Volvo a repetir o primeiro. É increíble que se utilice o idioma para unha loita política. Eu creo que o BNG, que tuvo responsabilidades de goberno na Xunta de Galicia, xa deu exemplo. Xa deu exemplo cas súas galascolas, deu exemplo de como se debe enfrentar a sociedade con un idioma, algo noso, que todos deberíamos defender. Iso é o que fixo o BNG. E o que está desaparecendo non é o idioma, é precisamente o BNG, a raíz de estas actitudes que ven mantendo. É increíble, vostedes poden seguir falando de dous ao caldeiro, das leiras magnéticas ou de todo canto queiran, pero o idioma, nós e o noso partido seguirá defendendo ali onde faga falta, pero tamén defendendo o resto de linguas, defendendo o uso do castelán como lengua oficial tamén no noso país e defendendo tamén o coñecemento dun terceiro idioma como é o inglés para ter unhos rapaces o máis formados posible. Que é, despois, que se van ter que enfrentar a dureza do mercado laboral e terán que ter coñecemento de outros idiomas que son moi necesarios. O que debe dar pena ao BNG é que conseguira máis unha cadena alimenticia con 2 anuncios que todo o BNG nos seus anos de loita que leva polo idioma. É triste. Iso é o que ten que facelo recapacitar. Rematar un minuto o voceiro do Goberno. No, moi breve. A propia argumentación indica que saben perfectamente que teño razón, pero, bueno, en todo caso, interesa que a nosa mocidade aprenda inglés para que poida emigrar con máis facilidade a topar traballo en Inglaterra, Alemania, etc. Ese é o que lles interesa a ustedes, botaros a todos daqui a aquí que quede feito este un deserto. O mellor BNG desaparece, como, a fin de contas, é un instrumento, se ese é o mellor para o país, pois que pase, punto. Non temos maiorías. Ustedes sí van a empezar a ter maiorías nos penais que hai por aí adiante cos corruptos que teñen na cárcel, que é onde van ganar as eleccións próximamente. Porque seguro que hai cárceles que aseguro que se hai votación xa ganan. Xa teñen maioría absoluta. Seguro. Non as consiguen no goberno do Estado, pero aí seguro que van a conseguir. En fin, sábese perfectamente o que hai, voten o que ustedes crean. Eu gustaríame que votaran en conciencia, porque o resultado estou seguro que sería outro do seu voto, pero non van facer así que van o que. Ben, unha vez debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Empate, hai proceder a unha segunda votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada a proposta por voto de calidade do presidente. Quinto punto. Moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar mellores servicios ferroviarios para a provincia de Lugo. Un minuto o voceiro do PSOE. Bos días, presidente, señores deputados. Bos días tamén os membros e representantes da plataforma que hoxe nos acompañan. Creo que o verdadeiramente irrelevante non é estar a pelexar por quen fala primeiro ou fala despois, ou incluso de se unha moción é dun determinado partido político ou é doutro. A moción que hoxe traemos aquí é de todos os lucenses. Lugo, non perdas o tren. Hoxe estamos aquí para falar dunha bella reivindicación sobre a modernización e a extensión da rede ferroviaria na nosa provincia e que agardamos se sumen todas as forzas políticas con representación neste pleno.
Desgraciadamente, estamos asistindo a un novo exemplo do desmantelamento por parte do Partido Popular doutro servicio público indispensable para o desenvolvemento desta provincia, tendo en conta a importancia que supoñen as infraestructuras ferroviarias para a mellora das áreas productivas, así como tamén para a demanda da mobilidade dunha poboación tremendamente envellecida. Lonxe desta realidade, Lugo non conta con as infraestructuras nin cun servicios comparables aos doutras provincias, non posúe trens e servicios competitivos, ni unha oferta comercial acorde cas necesidades dos viaxeiros. Por riba, nestes últimos anos, o Ministerio de Fomento, en aplicación do seu plan de racionalización de servizos ferroviarios, ven suprimindo diversas liñas por motivos económicos, ou eso o que les din, e das que a nosa provincia sale moi mal parada. Isto provoca un efecto tremendamente negativo no que cada vez hai menos trens e menos servicios atractivos e reverte en menos usuarios. Usuarios que cada vez teñen que pagar máis por facer un uso deste servicio. Pagan máis por menos. En menos de 7 anos o tren duplicou o seu prezo. E no canto de reforzar a estrutura ferroviaria, para que todos os lucenses poidan acceder a un servicio de calidade, elimínanse máis liñas de transporte. Neste contexto xa de por sí negativo, a nosa provincia é un territorio esquecido castigado polo Ministerio de Fomento, mala que as promesas electorais anuncien de maneira cíclica dotar a Lugo dun tren propio do século XXI, tal como dixo recentemente a ministra de Fomento en funcións Ana Pastor. Minten unha vez máis e non se poñen colorados por ele. Saben cal é a realidade? A realidade é que Lugo é a única capital de provincia que quedou, de Galicia, que quedou sen estación intermodal nos orzamentos de 2016, tanto nos da Xunta como nos do Estado, e descoñécese que se o Ministerio de Fomento teña feito algunha xestión para sacar adiante o seu proxecto, nin para traer o tren de alta velocidade, tal como volveu a prometer a ministra en funcións e presumiu o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, no ano 2009, que chegou a incluso a aventurarse a decir que o Ministerio non traía o a Lugo, que o traería el mesmo. Unha vez máis, mentía. Fronte a estas promesas, a provincia de Lugo queda totalmente descolgada das conexións con Madrid. Lugo non conta con trens de proximidade competitivos nin con trens de mercadorías e a estación, a día de hoxe, está semiabandonada. Ademais, a capital só conta cunha conexión diaria a Madrid, non como o que pasa con Ourense, que con menos poboación ao final ten 10 conexións. A ausencia dun bon servicio ferroviario na provincia está a deixar a marxe moitas vantaxes aos lucenses. A este panorama desolador hai que sumar tamén a marxinación coa vila de Guitiriz, que quedou descolgada da liña Lugo-Madrid dende o 1 de febreiro. Como consecuencia das súas políticas de recortes, contamos cun Albia mutilado, que non só resultará moito máis caro para os usuarios, o máis caro de todo o norte peninsular, a cambio de acortar uns poucos minutos o traxecto, senón que suporá a supresión de servizos para a provincia, xa que ata agora o Albia facía funcións de media distancia, parando en algunhas estacións pequenas, de tal xeito que os viaxeiros podían usalo como tren de proximidade a prezos moi económicos. E que medín o risco que corre Monforte de ser excluído definitivamente do corredor europeo para o transporte ferroviario de mercadorías? Por que o Partido Popular preferiu promover durante os últimos 4 anos o eixo mediterráneo en lugar de revitalizar o ramal atlántico, no que a estación de Monforte xogaría un papel decisivo como nodo de distribución entre os portos galegos e a meseta? É razoábel pensar que este cambio agoche algo que probablemente vostedes teñan moi medido. Empezan recurtando servizos, botándolle a culpa aos usuarios e acaban suprimindo a liña por falta de rendibilidade. Sabe que lles digo, non sei como facerlles comprender que os servizos públicos non son medibles en termos de rendibilidade. Xa sei que vostedes prefiren un servicio hemodinámica en horario de mañá, pero os veciños de Lugo non poden elixir cando ter un infarto. Non enganen os lucenses, porque a realidade é que non teñen ningún tipo de pudor. Ante este castigo injustificado que se suma ás discriminacións en materia de infraestructuras que ven padecendo a nosa provincia nos últimos anos como consecuencia das políticas austericidas dos gobernos de Feijóo de Rajoy, vémonos na obriga con esta moción de sacar do limbo a aposta ferroviaria e reivindicar de maneira contundente uns servicios acordes co século actual. Por elo manifestamos todo o noso apoio ás exigencias da plataforma Lugo, non perdas o tren, que non só se limitan a melloras nos horarios e maiores frecuencias, queremos ir moito máis aló, e por iso reclamamos a estación intermodal para que a chegada do AVE sexa unha realidade e non un constante brindis ao sol, a potenciación do tráfico de mercadorías, un plan de revitalización do barrio da Estación, a cesión dos terreos e supresión de pasos a nivel como do meu concello, melloras nas conexións con Madrid e Barcelona e, por suposto, un plan de viaxes de proximidade axeitado. Miren, o pasado 18 de febreiro, dun xeito simbólico, non
subímonos os políticos, pero non os políticos, sino tamén todos os representantes, xentes sociais desa provincia, e vamos nese tren e fixemos esa viaxe a Monforte. Para que? Para reivindicar que os lucenses non queremos ser cidadáns de segundo. Saben quen faltaban? Faltaban vostedes. Aínda que ese billete lle salga un pouco caro, non lle den as costas aos lucenses. Súmanse a este último tren. Minutos o voceiro do BNG. Bon día. Coincidimos plenamente co exposto nesta moción presentada polo Partido Socialista. Do mesmo xeito que coincidimos e concordamos co movemento veciñal que demanda mellores servicios ferroviarios e apoiamos ese movemento veciñal, ese movemento da sociedade que non quere perder o tren, que non quere perder a sanidade, que non quere perder os servizos públicos. Pouco máis hai que dicir da boa exposición que fixo o portavoz, neste caso, do Partido Socialista. Pero eu quería lerlles unha intervención dun deputado galego nas Cortes Españolas, moi cortiña. E ten que ver coa situación dos servicios ferroviarios en Galiza. Decía este diputado: a situación de Galiza en canto a comunicacións poidera estar xustificada pola pobreza do Estado, se outras rexións sempre privilexiadas non dispuxeran de excelentes servicios ferroviarios. Tamén a pobreza de Galiza puidera disculpar, en certo modo, o abandono na que a ten o Estado, se este, por outra parte, non a obrigase a tributar como rica. Nós dámonos conta da crítica situación da Facenda española nestes momentos, pero que lle imos facer? Chegou o instante de pedirvos un sacrificio para quen se sacrificou sempre. Galiza necesita ese ferrocarril para o desenvolvemento da súa riqueza. A nosa riqueza mineral, forestal, a nosa ganadería, a nosa pesca están fortemente vinculadas a esta obra. Esta intervención produciuse nas Cortes Españolas o 25 de maio de 1933. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao foi quen a suscribiu. E podíamola suscribir totalmente. Agora, o encabezamento desta moción con moi bon criterio, dice: a modernización e extensión da rede ferroviaria en Galicia, especialmente na provincia de Lugo, é unha reivindicación que ven de lonxe, e tan de lonxe, 83 anos, polo menos, non? Galicia non conta con as infraestructuras e servicios comparables aos dos outros territorios. Desde logo que o cabreo da sociedade galega non sei hasta cando pode aguantar. Eu suscribo todos os puntos que se presentan aquí nesta moción, incluso poderíamos engadir moitísimos máis, pero por parte do Goberno do Estado parece ser que non se nos escoita. Eu teño fe, pois, na mobilización social, efectivamente, a semana pasada dirixímonos a Monforte, xunto con veciños e veciñas de Lugo, demandando estas reivindicacións que agora se presentan aquí na moción, e tamén lles anuncio que ali estaremos en primeira fila onde faga falta sempre que nos chamen. Poderíamos falar do tren da costa, do famoso ferrocarril de vía estreita que pasa polo concello de Xove. Está aquí o seu alcalde, sabe das moitas reivindicacións que houve ao respecto. É un ferrocarril que ten xa perto de 60 anos, coa mesma vía estreita que hai 60 anos, apeadoiros ubicados onde non hai xente ou en sitios hacia onde non se estenderon as vilas e as poboacións. Habería que reubicar apeadoiros. Potencialo a nivel turístico, potencialo para as mercancías. As locomotoras que tenen non poden nin con 2 vagóns. É un tren terceiro mundista. E hai algo, eu sempre o dixen aquí, dixeno tamén o 29 de xullo de 2014, que tamén se presentara outra moción por parte do BNG no mesmo sentido,
despois na segunda intervención probablemente fale dela tamén. E hai algo moi sangrante no FEBE da Mariña, que é o caso de Alcoa, multinacional Alcoa, onde traballan 2.000 persoas. O tren pasa polo perímetro de Alcoa, polo centro de Alcoa, polos territorios de Alcoa. Pero o aluminio que se manda por tren hacia Asturias, hacia o País Vasco, hai que sacalo durante 5 kilómetros por unha estrada para subilo ao apeadeiro que hai arriba. Iso vense facendo desde hai 30 anos. Iso é despilfarro e eu xa non sei se sería malversación de fondos públicos, sabendo que é moi fácil poñer ali un apeadeiro que incluso sería bon para que os traballadores acudiran desde todos os puntos da Mariña e desde Asturias, que os hai tamén a ese tren, e pudera salir a mercancía por ali. É un exemplo do pasotismo dos diferentes gobernos do Estado a respecto das infraestructuras. A única solución, desde logo, que é a mobilización social, a mobilización veciñal, e quen ten responsabilidade, en este caso, é o Partido Popular, con unha ministra galega, ou supostamente galega, pois o Partido Popular é quen ten que levantar a voz e non agocharse. Eu tamén os botei de menos nese tren outro día en Monforte. 6 minutos o deputado Navacito. Gracias, señor presidente. Simplemente para deixar constancia da postura deste grupo, no sentido que xa tuvo ocasión, como diputado e como alcalde, de expresar cal era a súa opinión no pasado, a finales de diciembre, principio de xaneiro, cando firmou o manifiesto da adhesión á defensa do tren. Eu lamento non haber ido a outro día no tren porque tampouco nadie me invitou. Pero, bueno, é igual, porque o meu traballo mo impide, eu non teño sustituto como teñen outros diputados aquí e teño que atender as clases e cando non estou é co esforzo dos meus compañeiros, o sea, todavía hai privilegiados. Pero, bueno, non lamentando eso, como se botou en cara tamén, de que algúns non estábamos, pois lamentar esas actuacións simplemente porque nos invitaron, saben esa plataforma veciñal que ten sempre o apoio deste diputado, tanto aquí como na alcaldía que presido, e nada máis. Me vou votar a favor e gracias. Hasta logo. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bons días a todos. Bueno, no nome do grupo provincial do Partido Popular vamos a apoiar esta moción. Non nos gusta o tono do Partido Socialista, porque parece que aquí hai rivales, cando o que estamos aquí todos, e ben poucos somos, é os representantes da provincia de Lugo. Quen da provincia de Lugo está en contra de que os lucenses teñamos un tren de calidade? Ou acaso os socialistas de Láncara queren un tren de calidade e os populares de Sarria non, os nacionalistas de Monforte tampouco? Non, é que non estamos nesa cuestión. Vostedes confúndense completamente intentando sacar rendimento político e liderando unha cuestión para que nin siquiera están legitimados. Por suposto que o PP de Lugo estamos a favor de ter un tren nesta provincia, porque tamén representamos a moitos lucenses que teñen o mismo interese e as mesmas ganas de ter un gran tren e unha situación non discriminatoria con respecto a outras provincias, igual que calquera de vostedes. Pero é que, ademais, parece que estamos buscando enemigos onde non nos temos. Todos xuntos, todos que estamos aquí, os veciños, que ademais a través dunha plataforma organizada están levando esa sensibilidade, están lle dando voz social a este problema, estamos de acordo. E aínda estando todos de acordo, teremos moitos problemas para conseguir no futuro grandes progresos neste sentido. E por qué? Porque, lóxicamente, a pelea polas infraestructuras nos estados é unha pelea que sempre teñen a de ganar os máis fortes. E nós non o somos. Somos unha provincia interior de Galicia, con problemas demográficos e con problemas socioeconómicos para competir con outras zonas. Eu xa sei que o Partido Socialista tira do manual do desmantelamento dos servicios públicos, apartado 1 que vale para casi todo. Eu xa sei que o Partido Socialista tira do manual Rajoy olvidou a Galicia e olvida a Lugo. Eso está moi estudiado, pero é que os socialistas valencianos critican a Rajoy por invertir en Galicia e meter demasiado diñeiro público nas inversións públicas, mentre os socialistas hai 20 anos que levaron o AVE a Sevilla. Eu xa sei que os novos partidos emerxentes, os de Ciudadanos, dicen o derroche keynesiano do AVE galego, ou que os de Podemos din que para que se leva tanto diñeiro a Galicia esa ratio non é a de viaxeiros que necesita.
Entón, non nos confundamos de enemigos. Non nos confundamos. Estamos a presuntamente pouco tempo de saber quen vai ser o próximo goberno de España, quen vai ser o próximo ministro de Fomento de España. E, dende logo, aquí non estamos os rivales, porque aquí estamos todos a favor da provincia de Lugo, todos. Entón, non se confundan, non se confundan. O Partido Socialista gobernou España e o Ministerio de Fomento moitos máis anos incluso que o Partido Popular, donde estaban esas reivindicacións históricas, porque vostedes falan de reivindicacións históricas. Oiga, que antes destes 4 anos de dificultades tremendas económicas nas que ao presidente Rajoy se lle acusou de tirar por as infraestructuras ferroviarias galegas, gobernaron os socialistas 8 anos, con outro ministro galego. Donde estaban vostedes subidos a ningún tren? Donde estaban? En ningún sitio. Entón non debemos caer nesa cíclica de os que están na oposición se suban no tren para criticar os que están no goberno, porque todos xuntos somos poucos, pero divididos somos menos aínda. Entón, teñan en claro unha cuestión. Este grupo provincial e todos os lucenses apoiamos que esta provincia teña un tren de calidade, porque é de xusticia. Porque é de xusticia e porque o coherente ca igualdade de todos os españois, que, por certo, este partido defende ineludiblemente frente a todo tipo de posicionamentos políticos que estamos vendo no futuro Parlamento de España. Por lo tanto, como todos os españoles somos iguais ante a lei e, por suposto, todos os españoles temos a mesma igualdade, os lucenses tamén. E 20 anos despois de que os andaluces teñan un tren de alta velocidade, os lucenses tamén o temos que decir. Pero é que nin siquiera fai falta irse fora de Galicia. É que temos que competir cas provincias atlánticas, que tamén algún socialista xa criticou o exceso presupostario na provincia de Lugo que fai o goberno de Feijóo. Entón, onde estamos? Non se confundan. Nós apoiamos o tren para Lugo porque Lugo necesita un tren como teñen as demais provincias e non temos dereito a pasar por menos. Pero, aínda así, se simplemente buscan eses titulares, esa pancarta para atacar o goberno do Partido Popular, van equivocados, porque non van a conseguir nada, nin siquiera dos socios que presuntamente os van a apoiar o próximo goberno. Aquí, en esta provincia, sí que non debe haber fisuras. Por eso, pese a ese tono reivindicativo contra o Partido Popular do desmantelamento dos servizos públicos, que negamos, pese aos 4 anos de dificultades económicas frente aos 8 anos anteriores de Planes E. Por certo, Planes E nos que se desmantelaron, aí sí se desmantelaron millóns e millóns de euros públicos, pero non para o tren de Lugo, que nadie o viu mellorar. Entón, deberíamos intentar non buscar un partidismo fácil, non utilizar os eslóganes típicos que valen para casi todo, e ter en conta que nós, o Partido Popular de Lugo, tamén, por suposto, estamos para pelear porque Lugo teña un tren de calidade, para apoiar as plataformas vecinais que representan a sensibilidade dos lucenses e para que, entre todos, non deixemos estas peleas políticas no que sempre pasa, en nada. Hoxe pode vir o Partido Socialista a quedar moi ben e mañá gobernará e non fará nada. Porque, entre outras cousas, a situación política do Estado conleva un equilibrio territorial que, se non pelexamos os galegos e os lucenses, non o vai a facer nadie por nós. Xa se viu e xa estamos vendo por onde van as tendencias da representación parlamentaria en Madrid. Pois entón aquí non hai enemigos, aquí estamos todos para apoiar o tren de Lugo e que todos os lucenses teñamos un tren como o resto dos españois, porque non somos menos que ninguén, pero se alguén dos de aquí, dos poucos que somos aquí, nos intentamos dividir para buscar un certo tufo partidario, mal vamos. 3 minutos o vocero do PSOE. Señor García, eu creo que o que está confundido é vostede. Eu creo que ainda non ten claro que polo seu concello pasa algún paso a nivel todavía. Nós non tiramos de manual. Simplemente lle recordamos que non hai moito, aquí votaban unha cousa e no Parlamento de Galicia votaban outra. Por eso, agradezco que se suban este tren, pero non me fío do que me diga vostede nin o Partido Popular. Non me fío, porque non van a tardar moito en baixarse na primeira estación que poidan. Por eso non me fío de vostedes. Vostedes teñen unha tendencia moi habitual que lles quero aclarar. É dicir, non é o mismo herencia que historia. Herencia é dúctil.
A historia é incontestable. Saben por que lles digo isto? Acaso non se acordan que se puxeron de perfil ante a ILP máis apoiada da historia da democracia, cando reclamábamos o servizo de hemodinámica 24 horas para esta provincia e o de radioterapia para o Hospital Lucas Augusti? Non se acordan deso, verdade? Vostedes non se acordan que mentres algúns políticos do Partido Popular dicían aquí unha cousa, tiñan que dicir outra en Santiago? Creo que non minto cando digo esta afirmación. A verdade é que esta doble moral do Partido Popular me parece tremendamente levala a un extremo que non vai a conducir a ningún lado, dende logo. E, ademais, me pregunto eu constantemente que lle fixemos os lucenses ao señor Feijóo para que nos esquenza desta maneira reiterada, unha e outra vez. Claro que isto non é novo. O señor Barreiro xa fixo esta viaxe no 2008. O que pasa é que debía sentado no sentido contrario da marcha no tren e quedou tan aturdido que durante os últimos 4 anos nos que Rajoy foi presidente non dixo nin moi relacionado cos servizos ferroviarios en Lugo. Pero, bueno, deixemos ao señor Barreiro que xa bastantes liortas lle están causando. Recoñezo que hai que ter moita forza de vontade para sentarse a defender un recorte máis para a provincia como están facendo vostedes. Neste sentido, hai que recoñecerlle, inda que sei que non é santo da súa devoción, as palabras de Joaquín García Díez, que recoñece a necesidade de buscar solucións a curto prazo para non quedar totalmente aillados. Pero a coherencia acaba aí. Saben por qué? Porque acto seguido de salir da reunión co presidente de Renfe, o presidente de Renfe encáixanos na nosa filosofía, o plantexamento do seu diputado. Pero como vai encaixar na súa filosofía se dende Madrid están facendo todo o contrario? Están facendo todo o contrario. A triste realidade é que fai apenas uns anos había máis de 50 persoas que traballaban nesta terminal de Lugo, pola que pasaban trens de mercadorías, de paquetería, postais, ademais dos viaxeiros. A realidade é que hoxe a estación permanece 16 horas en tráfico algún e por ela só pasan 12 trens por xornada. A taquilla permanece horas pechada e o persoal de apoio para asistir aos viaxeiros con discapacidade, accidentados ou familias con carros foi suprimido. Este é un paso máis da longa lista de recurtes. Como pode ser posible que tanto o maquinista como o interventor teñan que vir en taxi dende a Coruña pola mañá para emprender a viaxe a Madrid? Como pode ser? Non teño nada contra Betanzos, pero como pode ser posible que tardemos máis de 3 horas en chegar a Ferrol e teñamos que pasar 2 veces por Betanzos? Como pode ser posible isto? Moitas preguntas e seguramente moi poucas respostas. O que me preocupa é que teño a sospeita de que as cousas non cambian, de que o futuro ferroviario da provincia corre o risco de quedarse sin trens a Madrid ou incluso sin servizo de viaxeiros a ningunha outra cidade. Agardemos a ver o novo esquema de conexións prometido, pero moito me temo que quedará en papel mollado. E me alegro, señor García, de que sea optimista en que vostedes non van a gobernar en Madrid. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Ben, agradecer que o Partido Popular desde o 29 de xullo de 2014 que a moción que presentáramos Mario Outeiro era moi semellante a esta, con un punto específico para Monforte que mellorara. Daquela o PP estuverase porque non se lle aceptara a emenda de sustitución e estiveranse. Agora o PP vai votar a favor. Agradécense as boas intencións, desde logo, pero tamén se lles agradecerá esa presión política. Non sabemos quen vai ser o presidente do goberno español ou a presidenta ou quen seña, eso non o sabemos, pero, mentras tanto, o que foi portavoz aquí na Diputación o señor Barreiro é o portavoz do Senado, e volvo a dicir, e a ministra en funcións de momento é do Partido Popular, dicen que de Pontevedra, non sei se é de Zamora ou Pontevedra, pero, bueno, cara ás eleccións presentase sempre como galega. Entonces, aí está o seu traballo. Ese é o seu traballo. Porque, desde logo, que desde a Diputación, pois, isto vai chegar ao Ministerio. Esta proposta, este acordo unánime, vai chegar ao Ministerio, pero vostedes teránse de encargar que non nos metan nun caixón esas mocións como tantas que meteron que saliron daqui. Non me quedou moi claro se José Antonio, cando falaba de equilibrio territorial, falaba a respecto a nivel estatal, non?
porque de equilibrio territorial tiñamos que falar largo e tendido aquí, que aquí sí que ten responsabilidades de momento o Partido Popular de Galicia, e de equilibrio territorial nada, sabémolo moi ben en Lugo. O equilibrio é Ferrol, Coruña, Santiago, Vigo, e toda esa franxa cae ao redor dese eixe, e cada vez máis, dixémolo moitas veces, dixo eu personalmente moitas veces, porque o constata todo o mundo. Lugo non existe para o Partido Popular na Xunta de Galicia, e no do tren ten moitísimas responsabilidades, tantas como as do Goberno do Estado, igual que a tuvo en Sanidade, igual que a tuvo co ULA, co Hospital de Monforte, co Hospital da Costa. Non existimos, e ustedes son unos caladiños, nin máis nin menos. 3 minutos. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, eu non estou de acordo. Lugo sí existe. Sí existe. Non só non existe, senón pese aos problemas, é a provincia de Galicia que máis presuposto, que máis inversión leva por ciudadano da Xunta de Galicia. E pese a eso, seguimos sendo unha provincia con moitas dificultades. Entón, o que vamos a deixarnos é de consignas de pouco recorrido. O que vamos a deixarnos é de pensar que os próximos parece ser que socios cos que está gobernando cos que pretende gobernar o Partido Socialista, os que todos os cales xa se manifestaron públicamente en contra do AVE galego e do tren a Galicia, son a situación e a radiografía de un país. E, lóxicamente, insisto, o Partido Popular de Lugo, o grupo provincial do Partido Popular de Lugo, vamos a votar a favor de calquer inversión que conleve a mellora do tren nesta provincia. Calquer inversión que redunde en beneficio das infraestructuras desta provincia e, lóxicamente, calquer proposta que non sexa demagógica, que non sexa de simple recorrido partidista e que beneficie a esta provincia. Ademais, temos a sorte de contar con un movimento veciñal que está poñendo claramente en valor as características desta provincia e as necesidades que la ten, e por eso, nese sentido, volvo a ratificar o noso voto favorable. Ben, un minuto para o vocero do PSOE. Para concluir, simplemente comentar que me gustaría saber onde está esa inversión da que tanto presume a Xunta de Galicia na provincia de Lugo, porque eu, de verdade, que cada día teño menos claro que nos volven a mentir de maneira reiterada ao respecto. Esta moción que hoxe traemos aquí é unha moción, como xa dixen ao principio, de todos os lucenses. Non se trata de unha moción partidista, como pretenden facer vostedes. Trátase de que todas as forzas políticas, como así pedía e así recollía dentro do principio, apoyemos a execución das cuestións e dos plantexamentos que se fan dentro desta moción. Pero poden decir o que queiran. A realidade é que vostedes son os principais culpables de facernos sentir cidadáns de segunda, de buscar xustificacións baratas para decir que non é rentable a chegada do tren a Lugo. Están a matar definitivamente cunha estación fantasma un tren que se parece máis ao Expreso de Medianoite que a un tren do século XXI. Os lucenses non queremos un Alvia a paso de dilixencia. Somos a cincenta ferroviaria de Galicia. E que di o presidente da Xunta ao respecto? Digo literalmente: como presidente de la Xunta tengo claro que es la prioridad 1 dentro de Galicia, la conexión Lugo-Monforte-Ourense. Y esa es la prioridad del Gobierno de la Xunta que trasladará sin ninguna duda al Gobierno que se forme en Madrid. Moi ben, unha vez máis esta película non vai con el. Pero como pode dicir iso cando insiste e inviste en todas as estacións menos nas de Lugo? Para ser a súa prioridade número 1 tivo tempo para poñelo en práctica. Pero se el mismo dixo no 2009 que se o Ministerio non facía nada, el traería o AVE a Lugo. Un incumprimento máis. Que fixo o señor Feijóo por Lugo en 8 anos? Absolutamente nada. Do mesmo xeito que non fixo nada hai uns meses ao negarlle os lucenses o servicio de hemodinámica 24 horas e o de radioterapia. Unha vez máis se puxo de perfil, nada máis e nada menos, ante a ILP máis apoiada da historia da democracia. Pero advírtolles que non pasaremos ninguna máis. Xa o fixemos hai uns meses que anterior conselleira de Sanidade. E se a ciudadanía depositan nos o mandato, non nos temblará o pulso
para reprobar o señor Feijóo e a señora Ana Pastore. Saben por qué? Porque os lucenses non somos cidadáns de segunda. Os lucenses queremos ter autovía a Santiago e a Ourense. Queremos circular con seguridade por A8. Temos dereito a ter unha intermodal. Queremos o AVE. Temos dereito a ter un infarto ás 24 horas do día. Queremos ir a Coruña. Non queremos ir a Coruña para recibir un tratamento contra o cancro. E os lucenses queremos unha solución inmediata para o noso selector lácteo. Por eso, xa que se subiron este tren, non se baixen na primeira estación. Moitas gracias. Ben debatida a proposta de moción, pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade, entonces. Pasamos ao seguinte punto, punto número 6. Moción do Grupo Provincial do BNG para a creación dun xulgado específico de violencia de xénero en Lugo. Presidente, antes de iniciar o debate desta sesión, creo que procede... Non é o de violencia de xénero? Sí. Pediría, en respecto á última víctima de violencia de xénero, que a corporación gardase un minuto de silencio. Ben, a mí me parece ben, si non hai ningún inconveniente. Pois empezamos ya. Remato un minuto. Gracias a todos. Seguimos co orden do día. Ten 6 minutos o voceiro do BNG. Sí. Ben, nesta moción que, desde logo, que presumo a unanimidade no punto de acordo, porque o punto de acordo é máis ben unha cuestión técnica ou técnico-política que é instar aos correspondentes órganos da Xunta de Galiza, do Goberno, do Estado e do Poder Xudicial a dar os pasos necesarios para a creación dun xulgado específico de violencia sobre a muller en Lugo. Quería facer algunhas observacións e mostrar tamén desde o máis profundo respeto o meu enfado. O meu enfado con diputados ou diputadas que abandonan nestes momentos o salón de plenos. Sí, porque estamos falando dun tema moi serio. Estamos falando dun tema moi serio. E por encima de todo están outras cousas que as filias políticas ou simpatías políticas que teñamos entre todos nosotros. Por iso digo que presumimos que vai haber unanimidade, pero os xestos, desde logo, que son importantes. Os xestos son importantes dos cargos públicos. Os xestos dos cargos públicos. Os xestos dos cargos públicos cando se produce un asesinato machista. As declaracións que se fan, como se comunica, o que se dice. Neso temos que ser escrupulosos. Destas institucións tamén, incluímos tamén esta institución e todas onde teñamos presentes. Temos que ser moi escrupulosos na comunicación. Aí tolerancia cero tamén.
porque os temas que estamos vivindo, desde logo, que son para reflexionar, pero para reflexionar todos e todas. Do mesmo xeito que cando se fan actividades do Día da Muller nos concellos, por exemplo. E non estou falando de ningún concello concreto, de ninguna cor política determinada, porque seguro que os hai de todos, de todas as cores políticas. Relegando a muller nesas actividades que se fai o papel que tiñan nosas aboas ou nosas bisaboas. Claro, inculcando pois esa educación sexista. Por lo tanto, é o que lles pido, porque na parte técnica, xa digo, este é un medio, un xulgado de violencia de xénero é un medio máis, pero tampouco é a panacea, porque se ese xulgado non está dotado pois do personal e dos recursos necesarios, pois, tal como decía unha xuíza de Vigo en días pasados, de pouco nos sirve o xulgado se está ateigado por todos os lados e non damos solución. Por lo tanto, pídolles o apoio pois unánime a esta proposta, defendelo pois donde seña quen teña a responsabilidade, que neste caso é a Xunta de Galicia, nada máis nesta primeira intervención. Por ausencia do presidente, debería usted asumir momentáneamente. Si, correspóndenos a nós. Bos días a todos. Ben, pois, primeiramente, indicar que anunciamos a nosa abstención, ainda que entendemos que calquera logro, por pequeno que sexa, que se produza, de producirse en materia de loita contra a violencia de xénero, debe ser considerado un logro importante. E anunciamos a abstención porque entendemos que están pasando por alto certas cuestións fundamentais a ter en conta na petición que formula. Bótase en falta unha exposición máis didáctica da moción que non fixo agora mismo, que se limitou a puntualizar nun asunto en concreto. Primeiro, porque da exposición de motivos despréndese que para vostedes a creación dun xulgado específico de violencia de xénero responde simplemente a un pedir por pedir. É dicir, aquí ven o BNG, presenta unha moción, uns grupos apoiamos e outros facilitamos a súa aprobación e xa se crea un xulgado específico de violencia sobre a muller en Lugo. Cando non é unha cuestión que responde simplemente ao feito de pedir, é dicir, a decisión de crear xulgados específicos de violencia de xénero ou de violencia sobre a muller, como debe ser chamada, é unha cuestión que responde ao número de delitos que se producen en cada partido xudicial. Así o recollen os distintos tribunais superiores de xustiza das distintas autonomías cada ano que fan memorias para remitir ao Consello Xeral do Poder Xudicial en función dese número de asuntos que rexistra cada partido xudicial en función do que se decide a creación ou non dun xulgado específico, neste caso, de violencia sobre a muller. Segundo defecto que nosotros vemos, a petición que vostedes fan non se debe dirixir á Xunta de Galicia. Non é a Xunta de Galicia o órgano competente para a creación dun xulgado específico de violencia sobre a muller, senón o Consello Xeral do Poder Xudicial. É dicir, é a Administración do Estado, non a Administración autonómica. E o Consello Xeral do Poder Xudicial, como antes puxen de manifesto, decide a creación ou non de xulgados específicos de violencia sobre a muller nas distintas autonomías, nos distintos partidos xudiciais, en función do número de delitos que lle remite cada un dos tribunais superiores de xustiza das distintas autonomías. Actualmente, establécese un número entre 1.700 e 1.800 denuncias anuais, 1.800 asuntos por partido xudicial para que se implante, por así dicilo, por parte do Consello Xeral do Poder Xudicial ou se teña dereito a un xulgado específico de violencia sobre a muller. E en terceiro lugar, porque vostedes pensan erróneamente que o problema da violencia de xénero, a violencia sobre a muller, se vai reducir especializando os xulgados ou creando un xulgado específico de violencia sobre a muller.
E iso é un error ao noso modo de ver. Cando a vítima chega ao xulgado, na inmensa maioría dos casos xa chega con moratóns ou con feridas, é o caso. E normalmente o agresor xa chega esposado, é dicir, daquela xa non hai nada que facer, máis que dictar no seu caso as medidas civiles ou penales, incluso as medidas de protección que estableza a lei de enxuiciamento criminal, para que esa vítima teña as mellores garantías. Pero iso non depende da especialización do xulgado, nin do feito de que se cree un xulgado específico de violencia sobre a muller. O problema da violencia sobre a muller, da violencia de xénero, debe focalizarse en dous ámbitos. Primeiro, prevención, é dicir, tratar de evitar que se chegue a consumar un delito. E, en segundo lugar, unha vez que chega a vítima ao xulgado, como puxemos de manifesto. Neste sentido, recoñecemos que a labor que fai a Xunta de Galicia en materia de prevención é unha labor interesante, primeiramente porque destina unha serie de axudas para as vítimas do maltrato, que normalmente na inmensa maioría dos casos, cada vez que se denuncia un suposto de violencia sobre a muller, eso supón un trastorno económico importante para a vítima e, polo tanto, ben sexa a través do pago único, como tamén a través do pago aplazado en distintas mensualidades ou incluso distintas anualidades, supón un logro importante e unha medida de amparo importante para as vítimas do maltrato. Como tamén unha liña directa, o teléfono famoso 016, que para moitos non significa nada, pero si é un medio íntimo polo cual, a través do cual, unha vítima de violencia sobre a muller se pode poñer en contacto cun equipo especializado, ben de psicólogos ou de asesores xurídicos, sen coñecemento do agresor, e que en moitos dos supostos consigue servir para que sexa detido infragante en numerosas ocasións o maltratador. Dicen vostedes na súa exposición fástica que hai que crear un xulgado porque o artigo 43 da Lei Orgánica 2004 de Violencia sobre a Muller dice que cada partido judicial contará con un xulgado específico de violencia sobre a muller. É certo que dice eso a lei, é dicir, ninguén o nega. Agora ben, vostedes ou non seguiron lendo ou non quixeron consignar e transcribir a moción o resto do articulado da Lei Orgánica do 2004. Dice o artigo 50 no apartado 2: podrán crearse juzgados de violencia sobre la mujer en aquellos partidos judiciales en los que la carga de trabajo así lo aconseje. E dice apartado B, en aquellos partidos judiciales en los que en atención al volumen de asuntos no se considere necesario el desarrollo de la planta judicial, se podrán transformar algunos de los juzgados de instrucción en juzgados de violencia sobre la mujer. E o último apartado, que é o núcleo da cuestión e o motivo polo cual en numerosos partidos xudiciais non se crean xulgados específicos de violencia sobre a muller, asimismo, cuando se considere en función de la carga de trabajo que no es precisa la creación de un órgano judicial específico, se determinará de existir varios que juzgado de primera instancia o instrucción asumirán el conocimiento de las materias de violencia sobre la mujer. Ese é o motivo polo cual o legislador estableceu que a creación de xulgados específicos de violencia sobre a muller non era unha cuestión que respondese simplemente a unha petición, senón, como digo, a unha cuestión numérica que máis adiante na seguinte intervención explicarei. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do PSOE. Bos días a todos. Antes de nada, como portavoz do Grupo Provincial Socialista neste intre, quero facer expresa a nosa solidaridade coas vítimas de violencia de xénero, cos seus familiares e seres queridos e a nosa rotunda condena a toda forma de violencia machista. Así que pediría que ese minuto de silencio que tuvemos ocasión de facer antes de empezar se estendese a todas as vítimas maiores e menores que levan morto nos últimos anos. A violencia de xénero é, sen dúbida, algún dos maiores problemas aos que nos enfrontamos nos nosos días. Ademais, as políticas de protección á muller parece que non están a funcionar, aínda que outra xente considere o contrario. Dende o ano 2003, 821 mulleres foron asasinadas ou o que é o mesmo producíronse 5 asasinatos ao mes durante os últimos 13 anos. Ademais, dende o ano 2013, que se empezaron a contar as vítimas menores, faleceron 13 nenos en menos de 3 anos.
A pesares destes datos, as partidas consolidadas durante os últimos anos para este fin foronse reducindo de xeito moi notable. No ano 2012, o Executivo destinou 24 millóns, 22 millóns no 2013, 22 no 2014, 24 no 2015, quedando moi lonxe dos 32 millóns que o Goberno Central destinou a este fin no ano 2010 e os 30 nos 2011. Enfrontarse ao problema da violencia de xénero con algo de esperanza de alcanzar éxito na súa erradicación require ter claros dos aspectos fundamentais. Por un lado, o carácter multifactorial da súa orixe e, por outro lado, ter claro que polas súas específicas características, as súas formas de manifestarse e as súas consecuencias, a violencia de xénero xera un tipo de violencia distinto de calqueira outro tipo de violencia. En canto ao primeiro aspecto, só analizando profundamente ese carácter multifactorial da orixe da violencia de xénero, poderemos atacar con éxito as causas que o xéneran. Por desgracia, ditas causas coinciden con eixes esenciais, cos pilares e os sistemas de costumbres e creencias sobre os que se asenta a nosa sociedade. De aí a dificultade do asunto, xa que as medidas que se poidan executar van destinadas a combater a base mesma da nosa convivencia. Así, o problema da violencia de xénero aparece condicionado por unha serie de factores culturais, educacionais e incluso xurídicos que conlevan a unha inferior posición da muller en relación co home no seo da nosa sociedade. En relación ao segundo aspecto, o feito de que a violencia de xénero seña diferente a outro tipo de violencia interpersoal fai necesario que o seu tratamento xurídico presente tamén determinadas particularidades que permitan alcanzar con éxito a súa erradicación. Estas particularidades pasan por ofrecer unha serie de medidas entre as que cabe destacar a creación dunha xustiza especializada que coñeza dun problema tan específico como é a de violencia de xénero. Neste senso, a Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero supón un paso adiante de enorme dimensión e gran trascendencia social e xurídica para erradicar a violencia de xénero. No seu título quinto, onde se fala da tutela xudicial, o lexislador aposta pola creación de órganos xudiciais especializados, os xulgados de violencia de xénero. A necesidade e conveniencia desta creación se fundamenta en dúas razóns fundamentais. A necesidade de facer fronte dunha maneira especializada e omnicomprensiva a un problema cuxas distintas manifestacións xera en torno a él conflictos de carácter penal e de carácter civil, incluso asistencial ou laboral, que precisa ser enxuiciado de maneira conxunta. E, por outro lado, o incremento constante deste tipo de violencia, así como da gravidade da mesma, que precisan da creación duns órganos cualitativamente especializados e suficientes en número. Quedando así xustificada a súa creación, que supoño que ninguén se atreverá a poñer en dúbida, é curioso e lamentable que só as provincias da Coruña e Pontevedra teñan un xulgado específico. É moi posible que teña moito que ver coa importante diferencia no número de denuncias que se presentan nas provincias da costa coas provincias do interior. Lugo e Ourense, unha vez máis esquecidas, como xa se dixo aquí, que non contan con esa unidade específica. Como non pode ser de outro modo, apoiamos esta moción que coincide plenamente coa filosofía da moción que se presentaba no pleno de outono do ano pasado, profundizando no detalle de que na provincia de Lugo non existe xulgado específico en violencia de xénero. Paréceme lamentable que reduzcamos a unha cuestión numérica as necesidades moi importantes que temos que poñer encima da mesa para atallar a violencia de xénero. Gracias, señor presidente. Perdón. Entenderá que si neste momento hai alguén que está sensibilizado con este tema da violencia de xénero, que está afectado por ela, debe ser este alcalde. Realmente, seguimos non só este alcalde, sino os veciños de Becerrea consternados, desorientados e impactados polos sucesos que ocurriron en este tema de violencia de xénero e que costou a vida a Ana. Non obstante eso, eu creo que estamos nunha mostra máis do oportunismo político do Bloque Nacionalista Galego. É unha moción xa reiterada e presentada e que se presenta ahora simplemente porque hai unha sensación especial sobre este tema. Estamos todos moi sensibilizados. Que diputado, que persoa, que alcalde non cree e non quere máis medios, máis recursos para calquer actuación e máis neste sentido en que son mortes gratuitas, que non teñen ningún sentido, que nadie espera
que nadie pensa que lle afectan a él hasta que finalmente ocurren. Obviamente, eso leva a que todos tratemos de apoiar esta moción e de facela nosa. Non obstante, é un aras á coherencia e ao exposto no seu momento e tamén vista a explicación, a brillante explicación técnica do portavoz do PP, onde se deixa, se ve que esta moción responde a eso, a un oportunismo claro dun partido ou dunha secta ou dunhos inmaculados que non ven máis alá dos seus ollos, só van a tratar de aproveitarse do dolor das persoas e da xente. Deixo e fago e transmito as miñas complacencias e a miña confianza no voto de calidad do presidente, que sei que vai axudar a que se aprobe esta moción, pero eu, sendo coherente, vou me sentar. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o vocero BNG. Sí, contestando ao portavoz do Partido Popular, tal como dixo xa a representante do Partido Socialista, claro, en Galicia só hai xulgados de violencia de xénero en Vigo e en Coruña. Tal vez porque hai máis denuncias, pero claro, volvemos ao mesmo. Sabemos que sociedade hai en Lugo e en Ourense, onde vive esa xente, unha población rural, unha población moi espallada e con moi poucos medios ao respecto, moi poucos centros de información á muller que non se lle dá importancia en concellos pequenos que incluso tenen que agruparse para ter un centro de información á muller. Por iso é polo que non hai denuncias. A violencia existe, aunque non seña visible. A violencia existe, aunque non seña visible. Tenen moita importancia o que faigan as administracións locais, o que faigan os concellos. Todo o que seña poñer recursos nese sentido, pois evitarános despois ter que andar todos facendo paripé, e perdónenme, porque o dice moita xente, que os políticos facemos un paripé cando vamos guardar un minuto de silencio. Desde logo que a intervención miña nesta moción non estou desenvolvendo o que tiña previsto desenvolver, porque tamén a petición de minuto de silencio me descolocou un pouco. Xa digo, con todo o respeto, todos guardamos un minuto de silencio, pero os xestos que hai que facer non son só minutos de silencio, porque os minutos de silencio fanse desde que as mulleres son asesinadas. Entón, ese xesto de pouco vale. Os xestos hai que facelos antes. Os xestos hai que facelos antes, non des que morren as mulleres asesinadas polos homes. E temos que ser, díxeno na primeira intervención, moi cuidadosos e cuidadosas nas intervencións, alcaldes, concelleiros, diputados, cando falamos. As declaracións que se fan, porque houbo declaracións que desde logo, non quero enfadarme porque non merece pena. Houbo declaracións nos últimos meses que, por favor, había xente que se tiña que ir para a casa por esas declaracións. Había xente que se tiña que ir para a casa. Ou, polo menos, reflexionalo moito. Por lo tanto, volvendo ao obxecto da moción, que é a creación dese xulgado, Balado, podíamos estar, como dicían na caída do Imperio Romano de Oriente, non? Falando do sexo dos anxos e mentras os turcos tomando Constantinopla. Nós falando de cuestións técnicas e mentras mulleres morrendo asesinadas. Ontes un ano foi en Galicia, foi en Zaragoza, creo. Puxaranlle protección 24 horas e retiraronlla porque non lle daban credibilidade á ameaza. E ao día seguinte matárona. Entonces, como nos enroquemos en cuestións técnicas, pois vai haber que guardar moitos minutos de silencio máis. É a reflexión que quero facer, despois o sentido do voto cada un, a responsabilidade de cada un. Se queren votar en contra, se queren votar absterse, se non queren poñer medios para que non sigan morrendo mulleres, pois, desde logo, que é a responsabilidade de cada un e de cada unha. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, gracias.
Eu penso que da exposición de motivos que fixo o señor Veiga, con todos os respetos, o que quería presentar era unha moción de apoloxía contra a violencia de xénero, é dicir, daqueles que fan alarde da violencia de xénero, que si hai xente que tamén hai que reprobarla, é dicir, iso sí que é grave, que se faga apoloxía cando hai un delito, porque esa é a exposición que fixo, cando en realidade presentou unha moción totalmente distinta, é dicir, que se cree un xulgado específico, porque además se pode ler perfectamente, é unha moción moi xenérica, é dicir, eu tamén creo que é ocasional, pero non vou entrar nese rifirrafe político. O que eu lle quería dicir é que nosotros non discutimos que non haxa violencia sobre a muller, que é como se debe chamar, porque además a violencia sobre a muller é heterosexual, é dicir, non cabe dentro da violencia de xénero o concepto de violencia homosexual, para que o saiban tamén. Polo tanto, hai que facer esa precisión. Pero cando falábamos do número de asuntos é unha cuestión numérica. Por qué? Porque evidentemente poderíamos pedir por pedir un xulgado específico para Viveiro, porque non o vai a ter Viveiro, outro para Monforte e outro para Lugo, e ademais outro para Becerreá tamén, por poñer un exemplo. Mire, en Lugo provincia houbo o pasado ano 631 novos casos de violencia de xénero, en toda a provincia. En Lugo cidade houbo 346. Non nos pode comparar cos que tiveron os dous únicos xulgados específicos de violencia de xénero en Galicia, que son, como dixo, o de Vigo e o de Coruña, que superan o máis do milleiro de asuntos cada ano, e por iso se crean xulgados específicos. Porque, insisto, do texto da súa moción incluso se podería desprender que calquera partido xudicial podería ter un xulgado específico. Fíxese se se fixara un pouco a hora de redactar a moción, que mire que error cometen. Dicen, entendemos que un xulgado específico que estivera situado en Lugo podería atender os casos dos partidos xudiciais da provincia. É dicir, ustedes que queren? Facer peregrinar a víctima de violencia de xénero dende a Mariña e dende o sur da provincia a Lugo cidade? É iso o que queren? É dicir, é que ese é o maior error. É dicir, polo menos pidan outro xulgado específico para Viveiro e outro para Monforte, porque con esta petición que están facendo, por razón da competencia territorial consignada na Lei de Axuizamento Criminal, se o xulgado específico de violencia sobre a muller estivese en Lugo cidade, as víctimas do sur da provincia, as víctimas de Monforte, as víctimas da Fonsagrada e as víctimas de Viveiro terían que desplazarse hasta Lugo cidade. E asegúrolle que unha víctima do maltrato o mínimo que quere é correr kilómetros e desplazarse. Cando chegan ao xulgado, o primeiro que queren é, primeiro, desfacerse do agresor canto antes, que lle lo aparten canto antes. Segundo, que se dicten as medidas civiles e penales con a inmediatez absoluta para poder marcharse á súa casa, que é o terceiro que queren as víctimas de violencia sobre a muller. Nada máis e moitas gracias a todos. 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias. Señor Balado, quero lle dicir que me sinto profundamente ofendida como muller das palabras que lle estou escoitando. Asegúrolle que usted non ten capacidade de falar en nome das mulleres de violencia, porque lle aseguro que as mulleres afectadas por violencia están perfectamente dispostas a desplazarse a Lugo se o que se van a topar en Lugo é un xulgado específico con formación, como usted puxo en dúbida que fora importante para atender as mulleres. Estou perfectamente segura de que se alí saben que van a ser atendidas, que o seu caso vai a ser recibido e vai a ser xestionado da maneira adecuada, estou segura de que con gusto se veñen ata Lugo. Me parece vergonzoso que poña en dúbida ese detalle e que pensa que as mulleres de xénero que lles preocupa, as vítimas de xénero que lles preocupa é desplazarse a Lugo. Unha vez máis demóstrase a falta de preocupación pola provincia de Lugo. Estamos falando de que haxa unha referencia en Lugo, como podería tamén habela en Ourense, que non sería tampouco cousa a desdeñar. E básome en palabras que dixo unha señora que seguramente coñezan, que se chama Susana López Abella, que en agosto, precisamente dando os datos que usted xa mencionou, de que tanto en Vigo como en Coruña as denuncias chegaban a máis dun millar e en Lugo e en Ourense non chegaban a un centenar, comentaba precisamente, literalmente, que non hai menos casos en Lugo e en Ourense. Precisamente o problema de que non haxa esas estadísticas que avalerían, según usted, a creación dun xulgado é posiblemente que non hai un xulgado específico no que as mulleres se poidan sentir cómodas e tranquilas para poder poñer en relevo a súa situación personal. Eu pídolle, por favor, que vostedes, porque están demostrando constantemente que con este tema non se queren mollar, por favor, o último que fagan é falar en nome das mulleres víctimas de violencia de xénero. Porque constantemente
están demostrando o desplante que lles están demostrando, que están facendo, o desplante que están facendo a importancia deste tema. O xulgado de Vigo, precisamente, con 1023 casos que houve o ano pasado, xa se manifestou, precisamente, requirindo máis medios. E usted falaba de 1.700, por favor. Unha cousa é o que poidan poñer a legislación e o procedimento como usted fala. Pero a usted que lle parece? A usted que lle parece? Posiciónense. Estamos a favor de loitar contra este problema ou estamos a favor de quedarnos así, ahora nos abstemos e ahora nos parece moi ben e ahora facemos un minuto de silencio? Ou nos mollamos ou non nos mollamos. Non vale falar e falar e falar e despois non tomar medidas. Teñen ocasión agora de votar a favor desta moción. Lugo e Ourense siguen sen xulgado específico. Unha vez máis, a plataforma sombra do Comité CEDAW segue queixándose da actitude dun goberno que nin a escoita nin toma en consideración todas as súas argumentacións. E colle ao Goberno de Estado, sin máis, sin menos, nomea como representante para defender os dereitos humanos no Comité CEDAW das mulleres a unha señora antiabortista. Isto chámase ter unha puntería impresionante. Se isto non é facer política, ustedes que tanto se avergonzan de que se faga política, que veña Dios e o vexa. Lembrolles, ademais, que na primeira liña da exposición de motivos da Lei Orgánica dice: la violencia de género no es un problema que afecta al ámbito privado. Al contrario, se manifiesta como el símbolo más brutal de la desigualdad existente en nuestra sociedad. Se trata de una violencia que se dirige sobre las mujeres por el hecho mismo de serlo, por ser consideradas por sus agresores carentes de derechos mínimos de libertad, respeto y capacidad de decisión. E eu dígolles que, lamentablemente, as medidas dos gobernos do PP e os gestos e as palabras como se desprenderon fai un momento definen claramente ao PP e os seus representantes neste caso como agresores das mulleres, xa que nos consideran carentes de dereitos mínimos de liberdade, respeto e capacidade de decisión. Que vostedes estén decidindo por nós. Un segundo. Oiga. Con respeto. Señor presidente. Señor presidente. Perdón. Ante a gravedade dos feitos que retiro o que acaba de decir, Eu creo que hai que ter un pouco de por favor, deixenlle rematar e despois falan ustedes. Por favor. Deixenlle rematar. Si non sabe do que está a falar ou quere ter o seu minuto de gloria, utilice outro tema, Usted portavoz de 200 votos e ven aquí a dar os leccións de que? Vamos. Por favor. Non lle consentimos que nos chame retire se fai o favor, senón ausentámonos inmediatamente. Non lle permíteme usted, nos chame agresores de nada, vostede leccións aquí non ven a dar a ninguén, Señora Caña, está falando e vai rematando por dos. Retire esa palabra da súa intervención. Home, que estamos falando de palabras maiores, Agresor. Fala a ti. Sí. Falta de respeto acaba de telo vostede, Por favor, señora Candia, remata. Queremos saber se a acusación que nos acaba de facer. Deixe de falar. Ben. Deixe de falar primeiro. Está no uso da palabra. Claro. Está no uso da palabra. Estou me dirixindo ao presidente. Neste pleno, vamos nin a ver. en ningunha manifestación pública consentimos que nos chamen. Señora Candia. Ou retira esa acusación de tal gravedade ou abandonamos a sesión plenaria. Deixe de rematar e despois xa fala usted, vale? Se atendemos o que está definindo a lei como violencia de xénero... Volvemos a facer a pregunta se retira esa afirmación. Señora Candia, é a segunda vez que aviso. A terceira vou dar do pleno, non me faría gracia. Non lle vou a permitir que me vote. Voume ausentar. Deixe de falar a señora... A gravedade da acusación consentir desta corporación. Señora Candia, por favor, yo dixo, é a segunda vez que aviso que deixe rematar a señora Sonsoles, vale? É que non lle deixan falar. Bueno, remate a súa intervención que xa despois de rasgarse as vestiduras, quen non move un dedo en defensa da violencia de xénero, dígolles
que deixen de lamentarse da realidade e poñan en marcha medidas en todos os ámbitos que se lles están indicando por parte das mulleres violencia de xénero. O que non é de recibo que vostedes queiran ser os seus representantes cando non escoitan nin siquera as mínimas necesidades que teñen. Ahora, rásganse as vestiduras e levántanse cando efectivamente tiñan ocasión aquí de mover e demostrar que efectivamente non son agresores das mulleres cando todos os movementos efectivos que fai o Goberno van en contra precisamente dos dereitos das mulleres. Podemos seguir falando aquí do tema da lei de aborto e de moitas outras ocasións nas que os gobernos do PP se manifestan efectivamente en contra das mulleres. Vai rematando. Remato xa simplemente dicindo que a maiores do xulgado tamén queríamos que precisamente se dotase a ese xulgado do acompañamento xudicial personalizado. Non quería deixar de terminar dicindo que pensamos que un xulgado específico permitiría que as persoas ao seu fronte estivesen especificamente formadas e en condicións de dar un servicio adecuado. O que non me cabe a menor dúbida redundaría nun mellor aproveitamento, non só porque facilitaría a denuncia das mulleres que hoxe non se atreven a facelo, senón porque, ademais, poden ser ferramentas moi útiles na educación e na prevención. Ben, para rematar un minuto, o voceiro do BNG. Nada máis, rapidamente, para lamentar este bochornoso espectáculo provocado polos diputados e as diputadas do Partido Popular. De veras, créanme que me sinto moi mal. A intención, como dixen ao principio cando presentei a moción, era conseguir a unanimidade, era conseguir máis medios para loitar contra a violencia machista, contra a violencia de xénero e, desde logo, que o Partido Popular traía aquí outra estrategia, desde logo, que nin oportunismos, como se dixo por aí, nin nada deso. É un problema moi grave e, se non se quere ver, é que hai xente que non está á altura política. Hai xente que con estas actitudes non pode estar desempeñando cargos públicos, señan alcaldías, señan concellalías ou señan postos en diputacións provinciais. Non poden estar. E temos que pedirlle perdón neste momento, en nome de todo o pleno aquí presente, desta parte de pleno, por ao mellor non saber estar á altura, humildemente, pois a todas as familias dos que sufriron violencia de xénero e das que sufriron e sufren violencia de xénero, que son moitos. Desde logo, a muestra palpable son eses asientos baleiros do Partido Popular escapando dun problema que non se quere enfrontar. Ben, debatido a moción, pasamos á votación. Votos a favor? O resto de non presencia creo que se considera abstención, non? Ben, queda aprobada a proposta. Sétimo punto. Moción do Grupo Provincial Popular relativa ao financiamento do Plan de Obras e Servicios por parte da Deputación de Lugo para o ano 2016. Ten 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. O artigo 36 da Lei 7/1985, reguladora das bases de réxime local, atribúe as competencias propias das diputacións. O principal papel dos entes provinciais é o de cooperación cos concellos e fomento do desenvolvemento económico e social, garantindo a prestación integral e adecuada na totalidade do territorio dos servicios de competencia municipal. No ámbito das competencias locais, debe sinalarse que a atribución ás provincias de funcións en materia de cooperación e fomento económico e social é de particular relevancia, pois enlaza directamente cun conxunto de actividades de crecente importancia nos gobernos locais contemporáneos.
nos que as diputacións provinciais xa viñeron implicándose de forma crecente durante os últimos anos. Esta competencia provincial resulta especialmente necesaria nas zonas rurais da nosa provincia e, polo tanto, nos pequenos concellos onde a posta en práctica das políticas de desenvolvemento local e apoio administrativo podría dar lugar a excelentes resultados para os lucenses. Porén, o Plan de Obras e Servicios que ven aprobando esta Diputación Provincial de Lugo nos últimos anos consideramos que é insuficiente económicamente. Tomando de exemplo o ano 2015, o Plan de Obras e Servicios da Diputación contou cun importe de 2.973.000 euros, dos cuales 1.085.000 foron aportados polos concellos, 926.000 euros pola Diputación para obras municipales e 961.000 euros foron aportados pola Diputación para a rede viaria provincial. Polo tanto, das 4 diputacións galegas no ano 2015, a Diputación de Lugo é a que menos aportou a dito plan para obras municipais, en total 926.000 euros, asumindo o 50% das obras municipais, nin sequera o 50, o 44. Mentras que a Diputación da Coruña aportou un verdadeiro plan de obras e servicios dotado con 24.200.000 euros, 12 millóns de euros foi o que aportou a de Pontevedra, e a da Ourense, que sería unha provincia similar a nós en presuposto, 4.848.000 euros, e ca particularidade de que as 3 diputacións asumiron o 100% do POS. Ademais, na provincia de Lugo, os concellos achegaron con 1.085.000 euros máis financiamento a este plan que a propia institución. Por todo isto, o Grupo Provincial eleva ao Pleno da Diputación Provincial de Lugo a presente moción relativa ao financiamento do Plan de Obras e Servicios por parte da Diputación Provincial para o ano 16 e propónse a adopción dos seguintes acordos. Que a Diputación Provincial de Lugo triplique no ano 16 a súa achega económica ao Plan de Obras e Servicios para obras municipais respecto á realizada no 2015. E que esta achega económica que fan os concellos ao plan de obras nunca supere o 25% dito plan, salvo que os concellos que irán, porque as súas economías o permitan, aportar moito máis. Sabemos e somos conscientes que, aínda que con esta proposta que vimos de facer, o plan de obras e servicios vai a ser un plan moi cativo, vai ser un plan que, se o comparamos co resto das diputacións do noso entorno, pero sobre todo cas galegas, pois vai a ser un plan cativo. Pero somos conscientes de que, efectivamente, a Diputación ten as súas estradas provinciais nun estado lamentable, moi malo. Somos conscientes de que tamén temos que, entre todos, buscar recursos para poder facer un plan para arranxar as estradas. Logo, no turno de rogos e preguntas por distintos compañeiros, pois falarán do mal estado das súas estradas, pero que é certo, e é un tema que está aí, que non é opinable, é que o estado das estradas provinciales ahora mesmo non está no mellor momento posible. Por lo tanto, nos plantexamos que se triplique este POS, aínda que sabemos que no futuro teremos que ir a un verdadeiro plan de obras e servicios, e, sobre todo, que logo, non toca hoxe, pero falaremos no seu momento, que se dote realmente unha partida importante dentro do POS para poder rexenerar a maior parte das vías da Diputación na provincia de Lugo. Moitas gracias. Ben, como hai unha emenda presentada por parte do PSOE, ten a palabra o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, respecto á emenda non manifestou nada o Partido Popular, co cal tratarei de explicar non só ao Partido Popular, senón a todos aqueles cidadáns que nos siguen para que teñan un mellor entendemento sobre o que estamos debatindo de que é o POS, como se tramita, que procedimento ten e que cantidades económicas se asignan e das que se fala en cada fase do procedimento. Porque creo que o Partido Popular ten un error de interpretación por non falar dun descoñecemento sobre esa situación. Non. Antes non quero esquecerme de trasladar a miña sorpresa e a do grupo en nome do que falo agora mesmo cando vimos esta proposta do Partido Popular. E chamounos a atención porque fixemos un proxecto de orzamentos que foi dictaminado pola Comisión Informativa Oportuna e despois en diversas conversas no seo das xuntas de voceiros nas que participaba os 3 grupos políticos que conforman esta corporación, na que estaba presente
tamén o Partido Popular, evidentemente, a súa voceira e o vicevoceiro que agora defende esta proposta, por parte do presidente da Deputación, ofreceuselles máis, díxoselles que era intención do presidente da Deputación incrementalo máis do que agora mesmo piden vostedes. Por iso a miña sorpresa, e por iso a nosa enmenda, que ven a reflectir o que na última xunta de voceiros a que vostedes non deron resposta, nin afirmativa nin negativa, ata hoxe, por medios de comunicación, se lles planteou por parte do presidente da Deputación. Vostedes piden que se multiplique por 3 a achega feita pola Deputación en 2015, cuantificando en 926.846,06 euros. Bien, esa é a achega que se fai cando o POS ven ao pleno da Deputación Provincial. O POS ten 3 fases fundamentais, a parte de outras de tramitación. Unha, cando se orzamenta no proxecto de orzamentos da Deputación Provincial. É aí onde se dota a cantidade que o Goberno prevé adicar ao POS e onde se dota a cantidade que prevé que os concellos aporten ao POS. Esa cantidade en 2015 foi de 1.228.000 euros e pico. Despois está a segunda fase do POS, que unha vez feitas as solicitudes, as propostas dos concellos, cuantifícase en canto vai consistir a inversión que se vai a contratar. En 2015 quedou en eses 926.846 euros porque as propostas que fixeron os concellos non acaparaban o 100% de 1.228.000 euros. E despois está a fase de execución e de contratación, que se nese proceso de contratación se consiguen abaratamentos, incluso pode ser menor. E creo que o ano pasado non chegou aos 900.000 euros, polo que hai que felicitar tamén os concellos pola boa xestión da contratación. Desde o Goberno fálase da previsión de 2015, é dicir, falar hoxe de que levaríamos o POS o mismo que o ano pasado real sería falar de 926, non, pero falamos de, como mínimo, basarnos na cifra en que se orzamentou o ano pasado, 1.228.382. Esa cifra está disposta a multiplicala por 3 o presidente da Deputación, e así o coñecen vostedes, que lles propuxo un incremento moitísimo maior do que agora plantean. Esos son 3.685.148,55 euros, non os 2.780.538,18 que propoñen vostedes na vosa moción. Eso é o que di. Vostedes din que a Deputación Provincial de Lugo triplique no ano 2016 a súa achega económica ao Plan de Obras e Servicios para obras municipais respecto á realizada no 2015. 926 por 3 son 2.780. A proposta do Grupo Provincial Socialista a través desa enmenda é multiplicar por 3 o que había previsto orzamentariamente, 1.228 en vez de 1.228 respecto ao 2015, non a proposta de 2016. Por 3 son 3.685.148,55, que ven a ser non o triple, senón o cuádruple, 4 veces máis do que vostedes propoñen. 926 por 4, pois achégase a eses 3.685.000 euros. E despois, en outra parte, falan vostedes de que a achega económica que fagan os concellos ao Plan de Obras e Servizos non supere o 25% do importe total de dito plan. É verdade que o que puxeron no papel non coincide coa exposición que vostede fixo. O que pon no papel é que un concello non pode aportar máis do 25%. O que vostede di parece que non, pero por eso o enmendamos. E nós o que decimos é que multipliquemos por 3 o que tiñamos previsto o ano pasado, que resulta ser multiplicar por 4 o que vostedes toman como base e piden multiplicar por 3 para este ano. A achega dos concellos, que a toda agora era do 50%,
este plan, desde que Rajoy sacou os 2.700.000 euros a aportación que o Estado facía ao plan de obras e servicios de todas as diputacións, e aí empezou a asumirse 50-50 Diputación-Concellos, pero que este ano unha situación na que non temos débeda, na que a Deputación non ten cargas financeiras, non ten cargas de débeda, non lo permite, o que propoñemos é, da esas obras, os concellos que poñan unha cuarta parte e a Deputación poñerá 3 partes. Eso é o que dicimos, o 25%. E se voluntariamente queren poñer máis para cometer investimentos de maior envergadura, que o poidan facer sen ningún tipo de limitación. Esa é a nosa proposta que considero sensata. Evidentemente que o incremento da aportación quede sometida á aprobación e á entrada en vigor do orzamento da Deputación, porque é evidente que con orzamentos prorrogados non podemos executar este planteamento. E, por outro lado, unha vez máis, exixir como Corporación Provincial ao Goberno Central que restitúa o financiamento dos plans de obras e servicios das Deputacións provinciais, cando menos na mesma cuantía que na última anualidade que houbo, que, en concreto, para a provincia de Lugo, foron 2.700.000 euros, que quizáis, se conseguimos eso, poderemos pensar na Deputación de Lugo en ir á aportación cero dos concellos. Por qué? Porque teremos máis financiación. A todo agora creemos que é unha proposta responsable, que é unha proposta seria, que permite aos concellos acometer investimentos de moita maior envergadura que con pos anteriores, é verdade, no que pasan de asumir un 50% do coste a un 25% nada máis, é dicir, estamos falando de que coa mesma cantidade do que viñan aportando nos últimos anos poderían facer moitísima máis obra e, evidentemente, eso significa que dotemos no presupuesto, porque hai que cuantificalo, non deixalo solo en expresións, que dotemos no orzamento 5.713.000 euros, 531,40 céntimos o Plan de Obras e Servicios Provincial para o ano 2016, dos cales 4.913.531,04 serán adicados ao POS de Obras Municipais. Ben, non sei se o Grupo Popular acepta a emenda. Vamos a ver, eu dinlle lectura a moción que presentou o Grupo Popular. É certo que nos pasan unha emenda, é dicir, a emenda eu creo que o normal é que a presentara usted, non lla vou eu presentar nin aceptala antes de que a presente. En cuyo caso, vexo que os nosos esforzos empezan a dar, de alguna maneira, algún fruto. É dicir, eu tiñei que un acta xa de plenos anteriores, onde eu non era diputado, e a nosa portavoz xa loitaba porque houbera un verdadeiro plan de obras e servicios na Diputación. Dicir, nas reunións que fomos tendo de presupostos, na que efectivamente, como ben usted decía, estuvemos aí, pois xa se asbliscaba que podía haber unha certa intención por súa parte. Sí, pero permíteme que me explique. Por tanto, eu creo que eses esforzos empezan a dar os seus frutos. Eu creo que houve unhas reunións e fruto da insistencia, da consistencia do Partido Popular, pois o Goberno move ficha e a remolque de que nos presentamos unha moción nos tran unha contraproposta ou unha emenda. Decir que a priori nos parece unha emenda positiva, porque todo aquilo que sea positivo para os concellos da provincia é positivo para o Grupo Popular. Eu creo que o Goberno empeza a facer os deberes, é dicir, a proposta do equipo de Goberno, e, por tanto, eu creo que podemos aceptala e logo matizala. Eu creo que, efectivamente, non temos inconveniente en aceptar o punto 1. Eu quería dicir que non ten a palabra, usted diga se acepta a emenda ou non, senón para seguir o mesmo turno. Bueno, pero vamos a ver, eu teño que dicir, eu acepto a emenda e le explicouna. E eu vou dicir que para aceptala teño que dicir yo o que acepto da emenda e o que non. Se usted o que me plantee se acepto literalmente, non. Se usted quere que despois abramos o debate sobre ela, abramos. Usted diga como quere facelo. Pero diga que faltan turnos, entón, para respetar un pouco os turnos, usted acepta a emenda ou non acepta? Eu creo que ten que dicirlo. Bueno, pero eu estou dicindo que creo que podemos... Debate seu que se queira desa emenda. Pero vamos a ver, señor presidente, eu creo que usted se hai que presentar unha emenda que ven a atender un pouco o que pide o Partido Popular. E, por tanto, creo que en aras de poder sacar unha proposta unánime de todos, nos vamos a aceptar. Ahora, temos algúns matices que facer. Si quere, debatímola despois ou como usted quere. Facémoslo despois para seguir o turno de intervención, se o que quere dicir. Entonces, en aras deso, aceptamos a emenda.
Con matices. É tan fácil eso, Non, fácil non, pero usted me pregunta se acepta, eu digo con matices. 6 minutos o diputado non adscrito. Gracias, señor presidente. A verdad é que eu chego aquí casi sin enterarme. Vin a moción do Partido Popular o viernes pola tarde e agora vexo unha emenda do Partido Socialista que, obviamente, inda que só sea pola querencia que ten hacia ese grupo, a ver con vos ollos, pero tamén quere deixar claro unha serie de argumentos, porque, eu vexo aquí como unhas reunións mantidas pola Xunta de Voceiros, onde se anunciou este plan. É verdad que eu sabía pola prensa que se estaban reunindo, porque, aínda que non saliron fotos, parece ser que eran públicas. Lamentar que este diputado non adscrito, tránsfuga ou ignorado non se entere do que pasa nesta institución e lamento moito que non se me informara de todas estas información que debía, creo, ser clara, contundente e a disposición de todos os diputados. Por outro lado, como antes xa falamos, e volveremos a falar probablemente, eu levo reclamando estar nas comisións informativas fai tempo porque creo que é un dereito que recolle a lei e que recolle o regulamento desta institución. E unha delas, obrigatoriamente, entendo que é a Comisión de Contas. E non entendo como esa ignorancia leva a que se estén conculcando os meus dereitos. E, obviamente, non me vou cerrar aquí. Eu estou de acordo ca emenda do Partido Socialista, creo que triplica os cartos que hai, pero eu vou ser máis ambicioso. Como no punto 3 de esta emenda dicen que o incremento da aportación provincial ao Plan de Obras e Servicios para obras municipais exercicio 2016 queda condicionada á aprobación e vixencia do presuposto xeral para 2016, eu creo que debe de quedar condicionada e probablemente, se hai acordo entre os 24 diputados, aumenten esta cantidad e se quede en ridícula o que hai. Obviamente digo os 24 porque eu parece ser que non conto, co cual eu apelo a ese interés de defender os concellos, de que aumenten os recursos, de que paguemos menos, que eu como alcalde obviamente vou a defendín sempre. E repetir que, á espera do que decida o Partido Popular que a emenda, este grupo vai ser máis ambicioso nos presupostos e vai poñer que esa cantidad se aumente moito máis e que ese 25% ou esos recursos cero en aras a deuda cero que temos e os superávit, o sea, que hai recursos que poden revertir nos concellos, podamos poñernos de acordo, ou se podan poñer ustedes os 24 de acordo e o diputado ignorado siga ignorado, pero que os recursos e os medios redunden en beneficio de todos os lucenses, de todos os concellos da provincia e tamén nos do Concello de Becerrea, que ao fin e ao cabo son alcalde e debo de pedir para eles. Nada máis, e espera da segunda intervención para matizar máis o tema. Gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Si, vou ser breve, creo que non me fan falta os 6 minutos. Casi podíamos convertir este salón de plenos nunha subasta, non? 9,90, 80, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Saben que é unha subasta, non? Ou a alza ou a baixa. Uns triplicar, outros quintuplicar. As contas son as que hai. Aquí parece ser que a nadie lle preocupa que o Estado desde o ano 2011 non aporte nada para o POS. Creo que iso explicou moi ben o portavoz do PSOE na súa intervención. Creo que é unha parte importante onde todos temos, ou uns máis que outros, hai responsabilidade. Moitos só levamos reclamando a través de mocións e de escritos no Congreso dos Diputados que Galicia no reparto deses fondos que venen pós-pós tiña que ter outro tratamento pola dispersión de poboación. Bueno, todo o que todos sabemos, nada se fixo. Ao contrario, chegou Rajoy, chegou o comandante e mandou parar. Sacounos a aportación que tiñan as diputacións. Eso sí, a de Lugo seguiu mantendo a súa parte igual, non? E, bueno, que nos fale o Partido Popular do POS, o Partido Popular, que é especialista en facer un POS para 21 concellos. Eso sí, aí salillos perfecto. Sacan 46 concellos dunha tacada e fano para 21. Así, claro que lle salen, e por eso empezan a pedir duplicar, triplicar, cuatriplicar.
Pero, bueno, as contas son as que son. A proposta que está aí, desde logo, a emenda que lles acaba de facer ahora, que lles acaba de vir desde o Partido Socialista, parece ser que aceptan. Bueno, con matices, quería saber tamén eses matices, non? Os cartos están aí postos no papel, lóxicamente hai que aprobar unhos orzamentos, desde logo ver como se encaixan esas cantidades e de onde hai que sacar e de onde hai que poñer. E iso, desde logo, que non o vai facer o Partido Popular, iso ten que facer o Goberno provincial. Ben, 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Bueno, pois eu primeiro agradecerlle ao portavoz do BNG que dice que non utilizou 6 minutos, que non os utilice, porque, bueno, para decir o que ven a decir é que estamos ante a primeira proposta seria que vamos a tratar. É dicir, aquí tratamos moitas mocións e moitos temas que afectaban a outras administracións. A primeira moción que vamos a tratar é aquí, neste pleno, que afecta a Diputación, que é porque nos elegiron os ciudadanos, é esta. É decirlle a nosa provincia e aos nosos concellos que vai facer a Diputación por eles, que vai facer por o plan de obras e servicios, porque hasta ahora o plan de obras e servicios da Diputación ben se podría dicir que era o plan dos concellos subvencionado pola Diputación. É dicir, mire, o Partido Popular nisto ten coherencia. Desde fai moitos anos vimos loitando por un POS que sexa un POS real, que non sea nin calderilla, nin dádiva. Mire, o que non se pode facer un POS para 67 concellos da provincia é dedicarlle 900.000 euros. Claro, ustedes dedicanlle 900.000 euros a 67 concellos da provincia e logo vía convenios nominativos por la puerta de atrás en Junta de Gobierno, pois resulta que le dan eso solo a 2 concellos. Fala o señor do BNG, que cada vez que fala, pois dice, bueno, cousas que dá igual, dicir, pos para 21 concellos. Mire, nós non sei se facemos pos para 21, nós propoñemos pos para 65. Usted pon solo para 3, que é o que lle interesa. Solo para 3. Nós non. Nós vimos aquí a traer unha proposta para que se chegue. Pero eu creo que quero retomar o tono que iniciou este debate, que era un tono constructivo. E é o que me interesa. A mí o que me interesa é poder transmitir hoxe un mensaxe á Diputación, da Diputación a todos os concellos da provincia. Que vai haber POS, que vai ser un POS bastante mellorado con respecto ao ano que ven. Eu recollo o guante que manda o señor Martínez. Eu creo que, efectivamente, o señor Martínez dice moi ben, se temos superávit, se vemos vendo aquí que hai unhos remanentes de tesorería, a verdad que impactantes, pois ao mellor hai que facer un verdadeiro plan. E entonces, señor Martínez, lance esa cantidad, porque, desde logo, o equipo de goberno, sempre que a economía desta institución o aguante, nós estaríamos dispostos a ir todo alá que podéramos. Creo que a principal obligación dunha Diputación, a principal, é, de alguna maneira, darlle asistencia e cobertura aos concellos. E, por tanto, facémolo a través do POS, que é un plan igualitario. Igualitario por do PSOE, pos independentes, por do PP, por do Bloque. Non sectarista para un ou si. É o único plan igualitario que realmente ten esta institución. Dado que o Goberno ten esa vontade que manifesta aquí con esta emenda que ya estamos aceptando, e dado que o señor Martínez quere ser máis ambicioso, insisto, lance esa cantidad porque o Partido Popular vai estar nesa línea. Por tanto, que aceptamos da súa emenda? Pois voulle dicir, prácticamente casi todo. Aceptamos o punto 1 íntegro. No punto 2, poñemos un matiz. Aceptámoslo, pero cun matiz. Dice así: a achega económica dos concellos pasará de ser do 50% ao 25% do total das obras executadas ao abeiro deste plan, agás que voluntariamente decidan aportacións superiores ás obras e servicios dos respectivos concellos. E eu, dado que as outras diputacións sabe usted que non poñen nada, usted pido 25, agradecémoslo, é dicir, co límite, engadirlle aí, co límite da aportación económica que os concellos fixeron o ano pasado. Para que? Para que moitos concellos que no seu presuposto xa o teñen aprobado, teñen unha cantidad, pois agora non se vexa sobrepasada. Ou aumentar o total, é dicir, pois mire, falamos de non máis de 200.000 euros. O sea, aceptamos que os concellos pasen do 50 ao 25, pero cun límite, co límite de que ningún concello poña máis do que puxo o ano pasado no POS. É unha cantidad, eu creo que é insignificante, é moi asumible, e, se quere poñer máis, por suposto, e a economía dun concello o pon, co poña. E logo, aceptamos íntegramente o punto 3, entendemos que, efectivamente, sin presuposto non hai POS, e, por tanto, eso xa non é discutible, e pedimoslle simplemente unha aclaración no punto 4. No punto 4 dice que a Diputación Provincial de Lugo exixe ao Goberno Central que se restitúe o financiamento. Nós, desde logo, vamos estar sempre de acordo con que o Goberno Central arrime. Nun momento dado retirou e o xustificou nun plan de crisis, nós vamos estar de acordo e aí nos vai a ter. Eu simplemente lle fago unha pregunta e digo, eses 2.700.000 que usted lle reclama ao Goberno Central e os que nós nos sumamos non son condición. Quero dicir,
Claro, non somos diputados provinciales, tomamos decisións que afecten o presuposto desta institución. Que o Goberno de España, indistintamente que lle podamos o faga ou non o faga, iso non vai condicionar que nós aprobemos o punto 1. Pois eu con esas matizacións é simplemente con unha máis, que é o plan de carreteras. No POS tamén vai o plan de carreteras. Ustedes no ano pasado dedicaban 961.000 euros dentro do POS ao plan de arreglo de carreteras. Baixa no 800.000. O plan de carreteras está moi mal. Ustedes saben, e ademais admitírono, e falamos que está moi mal. Nos entendemos que posiblemente fixera falta muchísimo máis diñeiro, pero eu creo que para poder simplemente facer unha actuación mínima sobre as carreteras provinciales necesitaríamos que incrementaran esa parte de 800.000 a 1,5 millón de euros. Segue sendo unha cantidad moi pequena para a cantidad de kilómetros que ten esta institución, pero desde logo o que non estamos por a labor é que se poda baixar a aportación que fixeron o ano pasado, o anterior e o anterior, significativamente. Con esas aportacións creo que podemos sacar unha proposta boa, transmitirlle aos concellos que van ter un POS importante, interesante, e no que vamos estar de acordo todos os grupos. Moitas gracias. 3 minutos voceiro do escrito. A mí gustaríame conocer antes se acepta as modificacións da emenda ou non. Digo eu por exposición para que a miña exposición sea máis correcta e adaptada á realidade. No, eu na orden de intervención tiña fon rotando e tiña o seu. Bien, pues damos 3 minutos ao voceiro do Partido Socialista, non hai problema. Señor Presidente, creo que non van ser suficientes os 3 minutos, pero intentarei concretarme eles. É que de verdad que hai que ilustrar de alguna maneira como se compón o POS, como se articula procedimentalmente e administrativamente o POS e como se executa e incluso a formación do orzamento da Deputación, xa non sei se na súa totalidade ou en concreto sobre o que afecta ao POS. Intentaremos facelo. Mire, se eliminamos o punto 2 ou modificamos, vale, e o modificamos, embebidamente estamos modificando o punto 1. Embebidamente estamos modificando o punto 1. Si, señor Ernesto, deixeme explicarlo. Mire, o punto 1 dille 5.713.000 euros 531,40 para o POS. Aí intégranse dúas liñas, vías provinciais e obras municipais. Eso mismo. Para obras municipais, 4.913.531,04. Nesa previsión de gasto están 1.228.000 euros que poñen os concellos e 3.685.000 euros que pon a Deputación. Iso é o que conforma a totalidade. Se agora vamos a un sistema incuantificable, é difícil de cuantificar un sistema incuantificable, estamos modificando o punto 1. Entón, hai que dicir, oiga, a Deputación Provincial de Lugo dotará no seu orzamento con, en vez de 5.713.000 euros, con 5 millóns o que sea, que hai que calculalo. E outra, non marcar un criterio uniforme para todos os concellos, de verdade que o punto de vista do Grupo Provincial Socialista é que pode conducir a discriminacións. A discriminacións no xeito de xestión, porque houve concellos que renunciaron ao POS. É dicir, o ano pasado renunciaron ao POS. Que pasa? Que por esa renuncia que fixeron o ano pasado, pola razón que sea, non todas son as que vostede esgrime, pero pola razón que sea, ese concello parte co dereito de non poñer nada no POS deste ano. Home, por favor, eu creo que facemos unha aposta moi forte, unha proposta moi seria dende o Grupo Provincial Socialista, que é un concello, para exemplificalo, a modo de que o entenda a xente, un concello que o ano pasado, anos anteriores, poñía para o POS 25.000 euros, recibía outros 25 da Diputación, non? A obra era de 50.000 euros, como máximo. Agora, coa proposta do presidente, o concello que pon 25.000 euros recibe 75 e pode facer unha obra de 100.000. Pero é máis, se en vez de 25 quere poñer 50, en vez de 25 quere poñer 50, pode facela de 125. Ese, ademais, de en vez de 25,
pode dispoñer de máis, pode incluso concurrir a máis. Esa é a nosa proposta, para ir dando pasos pouco a pouco, porque igual queremos chegar da Roma dun golpe e poñémolo pé no Mediterráneo e fundímonos. Igual é mellor ir pouquiño a pouco, de isla en isla, tramo a tramo, e fagámolo. En canto, esta teño ya que decir, porque vostede non estaba na legislatura anterior, pero deberían informálo. En canto a que sempre estuveron de acordo con exixir ao Goberno Central que puxese o que poñía antes no POS, bueno, pois matizo eu. Se acepta ese punto, dámoslle a benvida a exixir ao Goberno Central que volva a poñer o que poñía, porque durante 4 anos o seu grupo negouse sistemáticamente a facer esa exixencia. E nós fixémola durante 4 anos e volvemos a facela agora coa posibilidade de que o noso partido goberne en Madrid. E seguirémolo facendo, conseguirémolo ou non, pero seguirémolo facendo, porque se temos eso, probablemente poidamos ir a un maior incremento do POS e a un maior incremento ou unha maior reducción da porcentaxe de aportación dos concellos. En canto á parte, perdone, señor presidente, pero eu creo que é importante ilustralo se o considera, en canto á parte que corresponde a vías provinciais, sabe vostede que ten esa dotación inicial, que iso é o que se vai a gastar seguro en vías provinciais, pero que despois se poden incorporar excedentes de crédito que non consumen os concellos. Por exemplo, o ano pasado a previsión era de 700 e pico mil euros, pero incrementouse porque os concellos non fixeron uso de 1.228.000, senón de 926.000 euros que foron trasladados á rede viaria provincial, e a rede viaria provincial non se arranxa só a través do POS, senón que hai outros plans de inversión, hai o plan de conservación, etc., que tamén incide directamente nesa cuestión. Por iso, nós, para manter propostas serias e concretas, que, por certo, non chegaron hoxe aquí por primeira vez o debate dos orzamentos nin o plantexamento que cada ten para a provincia. Chegaron hai preto dun mes a xunta de voceiros. Mantemos a proposta así. É dicir, non aceptamos modificacións parciais, porque modificar o punto 2 significa modificar o punto 1 e, ao final, aprobar un batiburrillo sin cuantificar e sin que quede absolutamente nada claro que é o que queremos facer co POS. Nós témolo claro, multiplicar por 3 do que dispoñíamos o ano pasado, polo tanto, os concellos poden, aportando o mesmo, recibir o triple de subvención da Diputación Provincial de Lugo. 3 minutos. Non me aclarei moito, pero, bueno, vamos a ver se hai. A mí gustaríame que houbera unanimidade neste punto, porque todos estamos de acordo en aumentar as participación no POS, maiores recursos e beneficio para todos os concellos da provincia, non só para uns cuantos. Claro, dícenme sacar, dice o señor portavoz do bloque, que isto é unha subasta. Isto non é unha subasta, isto é a realidade. Pero pasa que esa realidade se acerta, primeiro ten que haber presupostos. E unha vez que coñezamos os presupostos que ustedes levan anunciando as calendas grecas, podemos decir de onde sacamos e de onde metemos. Que hai matemática pura. Además, usted ten un especialista en matemática no grupo que seguro que borda. Entonces, simplemente, dennos os presupostos. A mí non sei como os van facer, se igual teño que recollelos polos pasillos. Pero, bueno, recollos donde queiran. Demos presupostos e explico eu de onde sacamos e onde metemos sempre que haxa 25 diputados. Obviamente, se hai 24 e están de acordo, este diputado pasa a ser non ignorado, super ignorado. E mire, que alcalde vai a renunciar? Non sei se hai algún que sí, a que lle aumenten os cartos do POS, a que lle aumenten os recursos. Eu non conozco a ningún, pero, bueno, probablemente haxa algún que lle moleste que se aumente. Por iso, incluso, estar discutindo das cantidades que figuran na enmienda e co portavoz do PP e o portavoz do Partido Socialista, pois se cuadra é de perogrullo. Eu non teño ciencia infusa e non lle podo dicir o que podemos aumentar. Pero probablemente sí, porque estamos a falar de 9 millóns de euros de remanentes
que a mí me deixaron unha nota nos pasillos e que recollín esta mañá. Probablemente sean máis. A interventora, ao final, cando mira as contas, pois sabrá se quedan 9, 10 ou 12, que espero que a min tamén informen e da que non sea na xunta de portavoces. Entón, como cartos hai, recursos hai, deuda non hai, que inconveniente hai en que se acepte todo isto, se discutan despois as cifras que onde se van a discutir, nos presupostos, na comisión informativa e no propio pleno, se ao final chegan aquí. Porque, claro, están mareando a perdiz, mañá, pasado, uns dicen que non lles entregan os papeles, outros esperan, e a verdade estou desorientado. Non sei se ao final hai presupostos, non os hai, como non me entero de nada, e teño que traballar... Ciñase un pouco ao tema do que estamos, don Manuel, por favor. Ciñase ao tema do que estamos, non se vaya polos cerros de Úbeda, porque está falando de todo, menos do que ten que falar. Estou-me centrando, pero... Se ten claro, vos faga o favor de ceñirse o que tiña que dicir do pos. Presidente, estáme pedindo concreción, eu teño 6 minutos para falar, estou tratando de concretar. No, pero tamén se debe ceñir, xa sei que disfrútame. Disfruta con esta situación, creo que lle gusta, pero ciñase o teña que ten que falar. E cando teña que dicir outra cosa, digo na prensa ou aquí un día, pero digo cando teña que dicilo, ciñase o tema sobre o que estamos a falar, que é o pos. Faga o favor. Ciñase o pos, que é o que estamos falando. Presidente, a mí gustaríame que non me interpretara. Non sei se disfruto ou non. Se usted cree que disfruto, pois eu respeto a súa opinión. Se cuadra, estou roto por dentro e desolado. Entende? Ao ver o despropósito que estamos tendo nesta Diputación, que levamos esperando presupostos e non tan chegado, porque son 24 diputados e a realidade é tozuda. Ustedes soñarán de noite con 24, con 36, pero son 25. Que non queren contar con el, pois non conten, pero este diputado está allí no uso do seu dereito dicíndolle que quere máis recursos para o POS, que hai medios, coincido co portavoz do Partido Socialista. Se iso lle molesta, pois obviamente cálome e non falo máis nada porque por nada o quero ofender nin quero que se moleste. Non sei que aquí o alcalde de Meira teña que marcharse outra vez porque se ciscan nel. Moitas gracias e nada máis. Para rematar un minuto o voceiro do Partido Popular. Vamos a ver, eu insisto, eu creo que hoxe todos falamos de aprobar aquí algo bom para os 67 concellos. Eu creo que se puxo encima da mesa un voto favorable cunhas condicións moi pequenas. Vamos a ver, mire, vou dicir unha cousa. Usted dice que non está cuantificado. Mira, é moi fácil. Nos decimos que ese 25% que está incluído na primeira parte teña un tope, que é a parte que teñen os concellos dedicada. Eso é exactamente 143.000 euros. 143.000 euros que se lle pide que incremente o punto 1. Si eses 143.000 euros posiblemente nin faga falta incrementalos, porque moi posiblemente, como usted dice, despois haxa posibles baixas ou tal, ou non chegue. E segundo, é vital que, aparte de que teñan outras partes para poder arreglar a carretera, que se faga un incremento importante. É dicir, por tanto, eu estou plantexando 700.000 euros máis para carreteras, subilo de 700.000 a 800.000 e 143.000 euros na aportación municipal. De todas, eu volvo a apelar ao señor Martínez. O señor Martínez dixo que ele quería un plan máis ambicioso. Señor Martínez, poñámonos de acordo aquí. Se o podemos facer todos ben, se non, fagámoslo nós. Eu dígolle, dado que hai remanentes de tesorería moi importantes, dado que estamos a falar de todos os concellos da provincia, dado que estamos a tomar solucións para todos os concellos, poña unha cantidad encima da mesa e tomemos un acordo sobre esa cantidad. Logo, nos presupostos, efectivamente, xa nos adaptaremos a ela. Por lo tanto, eu insisto, o Partido Popular está disposto a aprobar isto con calquera ambición mayoritaria que haxa, pero como mínimo, ha de aceptar que o tope dos concellos sexa o 25% e que o tope de arranxo de carreteras 1.500.000. De todas, estamos abertos a esa cantidad. Señor Martínez, invito a que cerre unha cantidad en torno a que poder cerrar o tema. Pero usted que depende? Do señor Martínez para tomar unha decisión? Mire, eu dependo dun grupo... Mire, perdone, eu dependo dun grupo. Señor Presidente, vou dicir unha cousa. Das miñas palabras respondo eu. De quen eu dependo dun grupo. Non me vai dicir usted quen. E, por tanto, dentro... Por favor. Pode cerrar quen queira, pero non me cuestione as miñas palabras. Usted acabou o seu turno e sea respetuoso comigo, como son eu con usted. Deixelle máis de un minuto, casi 2 minutos, e non lle podo fazer un comentario. Por Dios, señor Ernesto, por Dios. Pero vai o Dan Martínez, fale con el, que coman hoy xuntos e fale que para o siguiente pleno traiga a proposta. Hombre, por Dios, é que me parece cachondeo.
Que ten que invocar usted ao señor Martínez? Ahora mismo, faga unha proposta a usted, joder. Faga unha proposta a usted. Hombre, que me parece... Creo que é suficientemente debatida a proposta, pasamos á votación. Creo que se aceptaron a emenda, non? Quero entender que aceptaron a emenda. Entón, ahora que votamos? Lesexo de Los Ángeles ou... Pois entonces votamos a nosa proposta e xa está. Non sei dicir, eu acepteilla condicionada a que usted fixera estas emendas. Se non as fai, quen presentamos a moción somos nós e votas a moción inicial. É así de fácil. Entonces non aceptou. A ver, eu diga que acepta ou non acepta. Eu dixenlle que aceptaba condicionada que se me aceptaran uns cambios. Se non nos aceptan, votamos a moción As inicial. condicións salen despois, non salen antes. Usted sabe que a condición ou as matizacións fixos despois, non antes. Perdone, usted xa me quería levar a eso e eu dixenlle, señor presidente, aceptamos as emendas condicionadas. Sí. E usted dixo, explíqueas despois. E eu expliquei despois. Entonces non aceptan emenda. Non aceptan emenda. Se non aceptan, non. Aceptamos e se queren o punto 1. Non. E o señor Martínez... Bien. Portavoz do PSOE, aceptas a emenda? Vamos a ver. Eso é mentira. A emenda presentada polo Grupo Provincial Socialista foi presentada en tempo e forma. Vale. O señor deputado non adscrito presentaría en todo caso unha emenda in voce, que non sería tramitada como tal, acolléndonos ao que o reglamento que nos afecta nos di. Na miña exposición anterior expliqueille que non admitíamos esas modificacións da emenda á súa proposta e máis as razóns polas que non a admitíamos, que considero excusado volverla a plantexalas agora. Entonces, a hora de decidir do noso voto, creo que corresponde que vostedes digan claramente admiten a emenda presentada polo Grupo Provincial Socialista ou non. Hai condición. Usted admite ou non admite? Non aceptamos a emenda e votamos a moción presentada polo Partido Popular. Pois votamos a moción presentada polo Partido Popular. Señor presidente, votos a favor? Podía explicar eu o sentido do meu voto en medio segundo? Como? Si podía explicar eu o sentido do meu voto en medio segundo. Eu creo que tuvo tempo suficiente para explicarlo. Pero as circunstancias cambiaron, o sea, aquí estaba... Por que? Non se aceptou a emenda, vamos votar a proposta do Partido Popular. Votos a favor da proposta do Partido Popular? En contra. Queda aprobada a proposta do Partido Popular. 8º punto. Asunto número 8. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á readmisión dos traballadores e traballadoras do GES de Afonsagrada e Guitiriz. 6 minutos. Ben, bo día a todos. O portavoz do Partido Popular. Sí. De todos é coñecido que recentemente se asinou a renovación do convenio de colaboración que se suscribeu entre as administracións autonómicas, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais e algúns concellos en materia de emerxencias. O Grupo de Emerxencias Municipais do Concello de Afonsagrada, concretamente, formado por 12 traballadores que superaron o proceso selectivo fai máis de 2 anos, neste caso 13, pois se ve que un dos traballadores estivo de baixa médica foi sustituído por primer suplente. No propio convenio do GES, suscrito daquela, recóllese que se creará unha estructura profesionalizada e permanente e no propio convenio faise a recomendación por parte da Xunta de Galicia e a FEGAN a que se continúe prestando os servicios os mesmos traballadores que o viñan facendo con anterioridade, apelando iso non a criterios de formación e profesionalidade. No mes de decembro, todos os concellos que contaban con GES, que eran 25 en toda Galicia e 7 na provincia de Lugo, comunicaron aos seus traballadores que finalizaba o contrato 31 de decembro.
E unha vez estaban en negociacións do novo convenio. Unha vez que se renovou, que se tivo coñecemento de que este convenio volvía a estar en vigor, porque houve unha renovación, todos deixaron sen efecto, ou case todos, a comunicación de cese, comunicándolles que continuarían prestando servicios ininterrumpidamente a partir do día 1 de xaneiro do 2016. Hai 2 concellos nesta provincia que non fixeron así, Fonsagrada e Guitiriz. No caso de Fonsagrada mantén os despedimentos e comunica que vai a convocar un novo proceso de selección e no caso de Guitiriz óptase pola continuación de algún dos 12 traballadores. Dende o Grupo Provincial Popular, do mesmo xeito que os traballadores do Grupo de Emerxencias Supramunicipais no Concello de Fonsagrada, que se puxo en contacto con este grupo que represento, consideramos que esta decisión é totalmente ilóxica e injustificada, pois entendemos que unha vez que se renova o convenio e unha vez que está garantido o financiamento, temos que facer un esforzo en manter os servicios e manter os traballadores. Teñen unha capacidade acreditada, unha experiencia na que se invirtiron tamén recursos públicos e, ademais, no seu momento superaron un proceso de selección. Todo parece indicar que se o resto dos concellos da comunidade autónoma, entendo que 23 dos 25 adoptaron esa decisión, non podían estar errados, nin podían vulnerar ningún procedimento. Que solicitamos hoxe ao pleno desta corporación? A adopción do seguinte acordo. Que ambos concellos declaren nula a resolución na que se acordou o despedimento dos traballadores e traballadoras que prestan os seus servicios no GES, en consecuencia se proceda a readmisión destes traballadores na maior brevidade posible. A marxe de poñer en valor a experiencia destes traballadores, a marxe de poñer en valor o que invirtiron na súa formación, tamén hai que recordar que o diñeiro do despedimento destes traballadores non deixa de ser diñeiro público, que entendemos, neste caso, podía evitarse ese gasto. A maiores diso, e co absoluto respeto á autonomía local, entendemos que se está poñendo en perigo a seguridade de veciños e veciñas o tempo que se está sen cubrir ese servicio. Por iso, neste primeiro turno, toda vez que temos a oportunidade de contar entre nós con unha das persoas, probablemente, o que asinou esas cartas de despedimento, que é o alcalde da Fonsagrada, pois pedímoslle que reconsidere esa decisión. Vostede, como sabe, representa un partido político, o Partido Socialista, que é moi defensor dos dereitos dos traballadores. Por esta afirmación non debe entenderse que o resto dos partidos non o son. De feito, varios grupos políticos xa teñen defendido esta situación en outras administracións. Pero ben é certo que moitas veces, e aquí nesta sesión plenaria, nesta pasada legislatura, sobre todo, que nos tocou vivir momentos moi complexos de moitos expedientes de regulación de emprego, que adoptaban as empresas ou cando se analizaba a reforma laboral ou moitas situacións que se analizaron aquí, pois proclamábanse os grandes defensores dos dereitos dos traballadores. Ainda recentemente fixo unhas comunicacións públicas ou un dos voceiros do Grupo Socialista en relación aos autónomos ou ás empresas que contrataban traballadores dos ben empregado, defendendo os dereitos dos traballadores. Son algúns dos exemplos que veñen a demostrar que vostedes presumen, enténdame en sentido positivo, porque eu creo que iso é para presumir, de defender os dereitos dos traballadores. Pois agora toca abandonar a teoría e aplicar a práctica. Estamos nunha población que vostede coñece moito mellor que a min, permítame este atrevemento, creo que 12 postos de traballo en Fonsagrada son moi importantes. As persoas que no seu momento superaron un proceso de selección tiñan unhas expectativas de continuidade, era un grupo de emerxencia que nacía para que fose estable, para cubrir todo o mapa da nosa comunidade autónoma. Recordo os anteriores grumires
que foron sustituídos por estes grupos, que cando se recortaron os grumires ou se reorganizaron en función das isocronas, parece ser que era o criterio nun acordo entre a Administración Autonómica e as deputacións, moitos concellos, precisamente o que eu dirixo hoxe foi un dos afectados, viron que desaparecía os grumires. Cando protestábamos e reivindicábamos por que se nos quitaban os grumires, sempre se contestaba que se iba a un mapa de emerxencias estable, que se iba a un mapa de emerxencias en donde iban a ter traballadores formados e, certamente, estas decisións poñen en dúbida ese plantexamento inicial e poñen en dúbida pois a teoría que o partido político que vostedes representan veu defendendo nesta sesión e en moitos outros foros dos dereitos dos traballadores. Neste primeiro turno, nada máis. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, antes de nada, primeiro, se na miña anterior intervención levantei un pouco o tono, que pido disculpas se alguén se sentira afectado ou ofendido de alguma maneira, pero o que pasa é que cando un defende o que cree realmente, pois ás veces faino con pasión, e a min ás veces a pasión embárgame, por decirlo de alguma maneira. En segundo lugar, alégrome do tono usado pola portavoz do Partido Popular, porque indica que este tema parece serio para ela. Eu gostaríame que corrixira o viceportavoz cando parece que só é serio para ela as cousas onde se xogan cartos. Non parecía moi serio aquí falar da supervivencia do idioma, nin parecía moi serio discutir sobre propostas a favor ou en contra, eu aí non me meto, para intentar aforrar que unha muller máis fora asesinada pola súa parella. Parece que só é serio, e dixo textualmente que era o primeiro tema serio que se trataba aquí, o tema de cando se xogan con cartos. Hai xente que en vez de cerebro ten unha calculadora, en vez de corazón unha caixa registradora. E parece que algúns que o demostran cando falan ou cando non se dan conta do que están a dicir. Bueno, en todo caso, a min non deixa de extrañarme que o Partido Popular trouxera esta moción aquí. Dixéronnos, cando o compañeiro vicepresidente expoñía a moción que trouxe o BNG sobre a solicitud dun xulgado de violencia de xénero, que éramos oportunistas. Eu non sei como se pode traer unha proposta sobre a violencia de xénero sin encaixar unha muller, por desgraza, morta neses días. E creo que non somos sospeitosos de non estar sempre peleando por... Non digo que seamos únicos, digo nós en concreto, por que haxa medidas para evitar que sigan esta sangría que nos está a destrozar. Isto sí, penso que non é para nada oportunismo, senón que é algo que levamos facendo. Aparte que é unha campaña que está facendo en toda a provincia dende antes que aconteceran o que aconteceu na provincia de Lugo. Pero, bueno, é igual. O que sí me parece que no seu caso se pode calificar con un pouquiño de oportunismo. Non vou ser eu quen vou acusar os membros do Partido Popular de ser maltratadores, sobre todo en plan colectivo, non é esa a miña función, nos termos que antes se falou. Ora, o que sí que teño claro que por acción ou por omisión si maltratan constantemente os dereitos das traballadoras e dos traballadores. Por acción ou por omisión. Porque tanto se maltrata cando se levanta a man no Parlamento para aprobar unha reforma laboral que deixa sin dereitos ás traballadoras ou traballadores, como se maltrata cando se vota nos congresos dos partidos correspondentes a quen vai facer eso despois. O sea, por acción ou por omisión, desde logo, o que están é maltratando ou estuveron maltratando continuamente os dereitos da clase traballadora durante os últimos anos. Ben, como agora parece que lles deu un ataque de defensa dos dereitos da clase traballadora, anunciolles que o BNG vai votar a favor da moción que presentan. Non pode ser de outra maneira. E vou tratar de expoñelo o máis resumido posible. Por unha banda, porque creo que non somos sospeitosos de non estar sempre ao carón daqueles traballadoras ou traballadores que son perseguidos ou que son despedidos cando nós consideramos que é feito de forma injusta. Vamos votar a favor porque aquí estamos tratando de un tema que me parece moi serio, moi importante e que dende o sindicalismo nacionalista se leva defendendo desde sempre, que é o dereito dos traballadores ou traballadoras interinos a permanecer no seu posto de traballo mentres que este se asista. A nós nunca nos pareceu moi normal que un traballador, unha traballadora que aproba unha oposición para un posto de interinaxe, se ese posto ao final se confirma
como definitivo, teña que volver a presentarse a outra oposición novamente, competindo outra vez en igualdade de condicións cos demais. Unha persoa que desempeña ese traballo durante 1, 2, 5, 10, 20 anos, ten perfectamente asumido, se entrou legalmente, entrou por unha vía ordinaria, a poder consolidar o seu posto de traballo dunha forma, non digo que directa, porque a lei sei que o impide, pero se hai mecanismos para facilitar esa incorporación ao que é o funcionariado, ao que é o persoal laboral, etc., sin ter que volver outra vez a pasar por un proceso de oposición. E así mesmo, tamén non podemos votar outra cousa porque xa na última semana de xaneiro, creo lembrar que o 26 de xaneiro, os compañeiras do Parlamento do BNG no Parlamento Galego xa presentaron sendas iniciativas idénticas a que presenta neste caso o Partido Popular solicitando ao Concello da Fonsagrada e ao Concello de Vitiriz que reconsideran a súa opinión, a súa postura. Eu, personalmente, xa en decembro, e o manifestei así en privado ao alcalde da Fonsagrada, compañeiro, neste caso, do Goberno da Diputación, que debera reconsiderar a súa posición. Ele supoño que terá os seus motivos para facelo, creo que se equivoca na postura política e creo que incluso se equivoca na postura legal. Mellor incluso reconsiderar a posición agora que teña que facelo cando o xulgado o obrigue. Dende logo, as traballadoras e traballadores, tanto de Guitiriz como da Fonsagrada, algúns deles por aquí presentes, poden contar co apoio do BNG para o que desexan e gustaríame que no caso do Partido Popular mantuveran esa postura no futuro e que conste que lo recordarei día tras día, pleno tras pleno, o que aquí están a propoñendo outros casos que seguro que, por desgracia, aparecerán ao longo da legislatura. Ben, 6 minutos. O deputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade é que teño un dilema importante neste tema. Por un lado, compatibilizar os dereitos dos traballadores e, por outro, tamén a autonomía municipal. Este alcalde e o Concello de Becerría expresou reiteradamente que estas competencias, obviamente, non eran competencias dos concellos. Por parte da Xunta de Galicia, no seu momento, se acordou que fora así, que foran os concellos que asumiran estas competencias da contratación, e nós asumímolo, inda que xa en aquel momento, nos primeiros convenios que viñeron e que se fixeron, xa houve controversia pola forma de contratación, porque houve tamén concellos que non respetaron esas normas que viñan no convenio, que tiñan que afectar a todos os concellos e que fixeron unhas contratacións ad hoc cas que nosotros naquele momento denunciamos e que non estábamos de acordo. Na reunión da FEGAN, onde se acordou, que estaba presente o presidente tamén, acordouse a prórroga destes convenios, a maioría falouse dos pros e dos contras que podía ter a non continuación dos traballadores en cada sitio. Obviamente, cada alcalde, como ao final os concellos son os que deciden como contratan e o que fan, teñen esa autonomía municipal que eu non vou a discutir, pero que sí que creo que é un error que non se debe de facer se en algún momento algúns traballadores non cumplen ou non fan as funcións que lle corresponden. Eu creo que hai outros métodos para expulsalos, castigalos e incluso rescindirlles o contrato sin que teña que afectar a todos. Eu, nun momento determinado, os traballadores de Fonsagrada dirixíronse a min e eu contesteilles por escrito, carta que lle fixe entregar tamén ao alcalde, dicindo que eu defendía e reivindicaba esa autonomía municipal, que eran cuestións internas de cada concello, pero que se alguén presentaba esta moción, este diputado iba a considerar que todos os dereitos de todos os galegos deben de ser garantizados e os servicios de emerxencia independentemente do lugar onde vivan, que é a cuestión final que nos motiva e que nos trae aquí. Ademais, eu aquí digo que teño un dilema porque, claro, cando eu escoito ou cando se presente, leo unha proposta presentada no pleno de xaneiro onde se decía proposta do Goberno da Diputación de Lugo para a mellora dos sistemas de garantía dos dereitos do persoal das empresas que realicen obras ou servicios para a Diputación Provincial. Eu quero recordar agora que a Diputación Provincial vai a poñer o 100% do que correspondían ou está aprobado en pleno, non sei se é das mocións que se van a aprobar e cumplir ou non, vai a poñer o 100% dos recursos que poñen os concellos.
E empezaba que non é necesario estenderse moito sin facer unha analítica moi profunda para decatarse da perda de dereitos laborales que o conxunto da clase traballadora ven sufrindo nos últimos anos. O empeoramento continuo das condicións laborais foi o efecto inmediato desta perda de dereitos. Pois fala de outras cousas e que se rompe o concepto histórico de loita común polos dereitos laborais, deixando a súa defensa a forza que poida ter en solitario o persoal de cada empresa, forza que claramente será sempre moito menor que se estas reivindicacións se fixeron a nivel colectivo. Se que os traballadores e traballadoras tiveran armas para loitar, para operse a estas situacións foi moi dado ou se aceptaba a súa imposición ou se iba directamente ao paro. É certo que nin a Diputacións, nin os demais, estou lendo parágrafos saltados, nin os demais entes locais teñen competencia para modificar a legislación laboral, pero que aquí deben primar, falaba de empresas que, cando menos, respeten escrupulosamente os dereitos laborais e que sigan a aplicar os convenios colectivos negociados polo conxunto de traballadores e traballadoras do sector, non permitindo que se entre na competencia dos baixos salarios, do empeoramento das condicións laborais ou da precariedade dos contratos. As institucións públicas, remataba, deben dar exemplo na defensa dos dereitos da clase traballadora e non só deben de ter obrigas sobre o persoal propio, senón que tamén as deberá ter en certas cuestións do persoal que traballa para as empresas que prestan servicios ou realizan obras para elo. Iso era a proposta de intención do Goberno desta Diputación no mes de xaneiro. Como, ademais, eu creo que debemos de compatibilizar as dúas cousas, esa autonomía municipal que debe ter o Concello para tomar esas decisións e que na contratación destes traballadores o fixo, como fixemos todos os demais, atendéndolos, obviamente, a ese convenio escrupulosamente, eu, en aras de que non haxa fricción, de que se traten de solucionar os problemas e que se chegue a un acordo de boa voluntad, non sei, xa non lo explicará o alcalde, en que momento do proceso esta rescisión de contrato, pois propoño unha emenda que, se aceptada polo Grupo Popular, ven a dicir basicamente que, en vez de instar e exigirlle, pois que solicitamos ao Concello de Fonsagrada e ao de Guitiriz que estudien os actos administrativos que xa dictaron e os que lles queden por dictar sobre o acordo de despedimento dos traballadores e traballadoras que prestan os seus servicios no GES, de tal maneira que a prioridade sexa sempre a existencia do GES e que este este integrado por traballadores formados e con experiencia no servicio, como son os que actualmente estaban na Fonsagrada. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Ben, 6 minutos o vocero do PSOE. Bueno, pues buenos días, presidente, buenos días, diputados, público en general. Vexo que aquí hai un grupo de traballadores dos GES, dos de Fonsagrada en concreto, e vai por diante o meu respeto polos traballadores e polos postos de traballo. Non obstante, o Concello de Fonsagrada, a Secretaría do Concello de Fonsagrada xa emitiu un informe no ano 2013 con relación á contratación dos GES, un informe que, de alguna maneira, decía que ese convenio que facía augas por todos os lados e que esa contratación dos traballadores, cando menos, era irregular, non? Eu creo que se un concello vai ser o responsable da contratación dos traballadores e solamente fai, con relación a ese convenio, firmar para adherirse a un convenio que firmaron outras 3 institucións, o menos que tiña que facer esas 3 institucións era incluir aos concellos dentro dese ámbito de negociación para que isto funcionara ben dunha vez por todas. Dito isto, eu voulles ler unha acta de manifestacións que me fizo a secretaria do Concello de Fonsagrada con relación ao que foi a contratación dos GES e o que debe ser a contratación dos GES e tamén con relación a aquel primeiro informe que fixo sobre os GES. E dice o seguinte: Doña María del Pilar de Arriba Muñoz, secretaria interventora do Concello de Fonsagrada Lugo, con número de rexistro persoal 5021-1703 35A 3015, en situación de baixa por incapacidade temporal dende o día 12 de 1 de 2016, a petición do alcalde do Concello de Fonsagrada manifesta. En relación co expediente anterior de convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM e as Diputacións Provinciais para a implantación de grupos de emerxencia supramunicipais GES, existe informe desfavorable por parte desta Secretaría de Intervención con data 17 de 6 de 2013 que consta no expediente.
con relación á adenda de modificación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a FEGAM e as Diputacións Provinciais en materia de emerxencia e prevención e defensa contra incendios forestais para a creación e implantación dos grupos de emerxencia supramunicipais, enviado desde a FEGAM por enderezo electrónico no mes de decembro de 2015, sendo aprobado o texto definitivo por acordo do Consello do Goberno da Xunta de Galicia con data 17 de 12 de 2015, esta adenda prorroga por 3 anos máis a vixencia do convenio do ano 2013 ata o ano 2018. Maniféstase. Por parte da Alcaldía do Concello de Fonsagrada non foi solicitado informe escrito de Secretaría en relación á adenda de modificación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM e as Diputacións Provinciais en materia de emerxencia e a prevención en defensa contra incendios forestais para a creación e implantación de grupos de emerxencia supramunicipais GES, que ao estar englobado dentro do suposto do artículo 173 do Real Decreto 2568 de 1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, non se trata dun informe de carácter legal preceptivo, que pasa de non haberse, que a pesar de non haberse solicitado informe por escrito, por parte desta Secretaría mantivéronse varias reunións ao longo do mes de decembro de 2015 co señor alcalde, nas que a petición deste informouse de maneira verbal acerca deste expediente, que nestas manifestacións verbais informouse do seguinte, que de conformidade co informe da Secretaría de Intervención de data 17 de 6 de 2013, dende o punto de vista das competencias das entidades locais, a asunción polos concellos deste servicio implican o servicio de incompetencias ou funcións supramunicipais no termo municipal e o territorio no que o Concello exerce as súas competencias. Artigo 12.1 da Lei de Régimen de Bases das Haciendas Locais. Polo que o municipio non pode actuar como ente público alén do seu entorno municipal a pena de incurrir nos seus actos en vicio de incompetencia. A Xunta de Galicia, as Diputacións Provinciais e as mancomunidades de municipios son as administracións competentes para prestar este tipo de servicios supramunicipais, pero non os concellos. En relación a medios persoais, a clausura da terceira adenda de modificación ou texto refundido do convenio remítese ao anexo 7º. Prevé a posibilidade de adscribir, subrogar ao grado de personal de emerxencia existente no Concello que fose seleccionado conforme aos principios de publicidade, mérito, capacidade podendo ser cubertas, o resto por concurso ou oposición de acordo co modelo de bases do convenio. A adscripción do personal existente no servicio que deriva da prórroga da vixencia do convenio por 3 anos máis de aprobarse vulneraría o ordenamento xurídico xa que ao continuar os traballadores seleccionados no ano 2013 conlevaría a conversión da relación laboral temporais que finalizan o día 31 de 12 de 2015 e que consta no expediente a comunicación aos traballadores con carta de despido remitida con antelación dos 15 días preceptivos en relación indefinida por fraude de lei coas seguintes consecuencias. Que a xurisdicción social declare as adscricións ou prórrogas ou continuación dos contratos en fraude de lei, declarando indefinida a relación laboral destes traballadores co Concello. Isto podría dar lugar á responsabilidade persoal dos concelleiros ou do alcalde coa aprobación da adenda de modificación do convenio e a súa prórroga ata o ano 2018. Permiten que sean as condicións para convertir estas relacións laborais temporais en indefinidas, conforme ao establecido no artigo 24 da nova Lei de Emprego Público de Galicia. Así mesmo, según a información no informe de data 17 de 6 de 2013, ao Concello da Fonsagrada resultaría económicamente imposible manter 12 traballadores máis na plantilla, no caso de que os traballadores se convertan en indefinidos e no caso de que o seu momento determinado non se renovara o citado convenio. Lembrar que, mediante o acordo plenario de 28 de marzo de 2012, o Concello da Fonsagrada aprobou un plan de axuste
que está en vigor, elaborado polo Concello de conformidade co regulado no artigo 7 do Real Decreto Lei de 4 do 2012 de 24 de febreiro, polo que se determinan as obrigacións de información e procedementos necesarios para establecer un mecanismo de financiación para o pago aos proveedores das entidades locais e informado favorablemente por resolución da Secretaría de Estado das Administracións Públicas o día 30 de abril do 2012. Así mesmo, informouse o señor alcalde de que, de conformidade co artículo 20.2 da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para o ano 2016, resulta que durante o ano 2016 non se procederá a la contratación de personal temporal ni al nombramiento de personal estatuario temporal o de funcionarios interinos, salvo casos excepcionales para cubrir necesidades urgentes e inaplazables que se restringen a los sectores, funciones y categorías profesionales que se consideren prioritarios y que afecten al funcionamiento de los servicios públicos esenciales. Como consta en el informe de data 17 de 6 de 2013, o artigo 26.1 da Lei Reguladora de Bases de Régimen Local establece que os municipios por sí ou asociados deberán prestar, en todo caso, os servicios seguintes, en concreto, na letra C, nos municipios con poboación superior a 20.000 habitantes, os servicios de protección civil e prevención e extinción de incendios. Neste caso, a poboación do Concello de Fonsagrada é inferior aos 20.000 habitantes. De feito, segundo os datos do Instituto Nacional de Estadística, conta con 4.198 habitantes no ano 2013 e se consideramos a poboación de toda a área fixada para os SES de Fonsagrada Meira, a poboación ascende a 6.489 habitantes. Isto supón que as funcións previstas no convenio non son servicios esenciais para este municipio. Con todo isto, dicir tamén que o Concello de Guitiriz emitiu un informe que nas súas conclusións dice se emite o presente informe con carácter desfavorable á adhesión por parte deste Concello á adenda de modificación texto refundido do Convenio de Colaboración dos GES 2016-2018. Mire, é a segunda vez que aviso, a terceira, a seguinte votación. Porque usted deixalle falar máis de 1 minuto e medio. Argelio leva medio minuto máis, vale? Creo que deixei falar máis a usted que a Argelio. Entón, respéteme. Señora Candia, sei que lle resulta engorroso escutar isto, pero permítame que les poña para que despois usted... Sí, muller. Pero se a prisa dos 6 minutos vai facer que os traballadores tean traballando ou non tean traballando, eu creo que é ese... A vontade. Traballando xa lle vimos. Intentando xustificalo, que é distinto. Candia, cando te toque o seu turno, replique, vale? Quédate claro. Quédate claro. Non estou nervioso, estou moito máis tranquilo que a usted. Pasa que non respeta nada. Faga a favor. Mire, xa acabo, e discúlpeme que sea extenso na exposición. A adenda de modificación deste refundido do Convenio de Colaboración dos GES 2016-2018 aprobado polo Consello de Goberno da Xunta de Galicia con data 17 de 12 de 2015 non temos sinalados as consideracións xurídicas primeira, segunda e a terceira do presente informe, xa que tanto o Convenio de Colaboración inicial do ano 2013 como a adenda de modificación actual limítanse a regular os aspectos financeiros e as aportacións que corresponden a cada unha das administracións intervintes. E dixo que se emite, e xa non leo máis nada, informe desfavorable. Co cual, dito isto, pois, lógicamente, e tratándose dunha competencia que solamente concierne ao Concello da Fonsagrada e baixo a responsabilidade que os veciños e as veciñas lle deron ao equipo de goberno da Fonsagrada, vaime permitir que eu, dentro do exercicio da miña responsabilidade, pois ese contrato finalizase cando finalizan todos os contratos. Cando a fecha que se pode cando se contrata dice que era o 31 de diciembre de 2015 e os traballadores acabaron o 31 de diciembre de 2015 e o Concello cumpliu religiosamente con esos traballadores. 3 minutos, a voz do Partido Popular.
Mire, eu entendo que a veces os 6 minutos se fan longos cando quere evitar entrar no fondo do asunto. E o que me parece realmente é casi que ronda a falta de respeto a estes traballadores que neste momento están sen traballo, que veña aquí e que nos reproduzca literalmente 4 folios dun informe que como mínimo se ve que o leu poucas veces pola pouca soltura co que o leía, cando me parecía o máis elegante. Home, cala a boca. Señora Candia, usted pide respeto pide respeto por demais, pois tamén indico e recálcolle que teña o mismo respeto que usted pide para consigo mesmo, de verdade, a terceira vez voto do pleno. Vostede non lle fixo así á súa deputada, verdad? Vamos a ver, perdone que lle diga, non lle deixou acabar de falar a miña deputada, vale? Non lle deixou acabar de falar. Entón, por favor, limítese ao que ten que limitarse. Dito isto, creo que o máis elegante e respetuoso sería traer un breve resumen e que xustificara a súa decisión. Menos mal que ao final non lo deixou moi claro e dixo que era en exercicio da súa responsabilidade, tomaba esa decisión e como era o que mandaba en Fonsagrada, máis ou menos veu a decir que o que lle guste ben e o que non, que se aguante. Realmente, podemos facer outra interpretación, que está vostede a decir que dos 23 concellos da Comunidade Autónoma de Galicia que decidiron facer unha decisión bastante máis respetuosa cos dereitos dos traballadores que a vostede, cometeron unha irregularidade, porque non hai maneira de interpretalo de outro xeito. Eu non vou a traer aquí os informes xurídicos dos 23 concellos que renovaron os contratos deses traballadores, porque non me levaría moito máis tempo se faigo a reproducción literal e porque realmente creo que sabe perfectamente como a min que se de 25, 23, aínda que só sexa por unha variable numérica, hai moitas menos posibilidades de que se equivoquen os 23 que de que acerten eses dous. Por matemáticas, porque normalmente en xuicios de valor nunca solemos poñernos de acordo, pero os números sí que suelen ser bastante clarificadores. En este caso, por exemplo, pode ilustrar a miña exposición. Respecto á intervención do compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, quero facerlle tamén unha reflexión. Mire, isto non é oportunismo. Neste momento hai unhas persoas, Juan, Borja, José Manuel, Mariló, Eufrasio, Jesús, que están na calle, que son veciños dun concello desta provincia, e que están pedindo que se readmitan. Non vimos aquí a analizar o divino humano, que normalmente esas propostas a vostede gustalle máis, en donde sinte pasión, en donde se pon alterado de voz, en donde defende o idioma, que eu tamén o defendo, en donde defende outros principios que corresponden a outras organizacións a súa decisión. Neste caso, estamos nun asunto que afecta a familias con nomes e apelidos, algúns están hoxe aquí. Estamos, ademais, temos o privilexio de contar entre nós quen ten a competencia para declarar nulo ese acto administrativo. Estamos no lugar adecuado e cas persoas axeitadas. Por iso, traemos esa proposta, que lle agradezco, desde logo, o seu apoio. Dito isto é un claro exemplo de que o Partido Socialista unha cousa é predicar e outra cousa é dar trigo. Cando facemos análisis de outras entidades privadas, cando analizamos o Partido Popular, cando analizamos un despedimento con nomes e apelidos tamén desta provincia, veo aquí a criminalizarse a 40.000 responsables. En última instancia, por suposto, o presidente do Goberno, pero o presidente da Xunta en multitud de ocasións tuvo ataques despiadados. Agora, temos a un alcalde socialista que asina eses despedimentos nunha actitude absolutamente distinta a outros alcaldes, moitos deles do Partido Popular, que decidiron continuar en vigor ese contrato en aras dunha xestión eficaz dos recursos, en aras de non destinar diñeiro público a despedimentos, en aras dunha mellor prestación dos servicios. Isto, agora, ten oportunidade de rectificar. Pídello, ademais, o seu socio de goberno tamén co Partido Popular. E pídenllo, sobre todo, os traballadores afectados, que, sen dúbida, teñen que estar por enriba de vostede e de min e tamén dos partidos que representamos.
Ve, señora Candia, como é moito máis fácil predicar que dar exemplo. Sabe usted cando se pasou nos 3 minutos? 2 minutos, prácticamente. Pero ve como non é respetuosa co meu compañero. Moitas gracias pola súa xenerosidade. Ve como usted non é responsable, non é respetuosa co compañero. Dase cuenta? Dase cuenta? Vamos a acabar interrompiu nunha conversa civilizada. Eu sei que este tema lles incomoda, pero vostede renovoulles. Vostede ten un gesto. Vou dicirle unha cousa. Se me volva a interrompir, aí botalo do pleno. Non lle volvo a decir. Capaz. Son. Ainda nunca Besteiro se lle ocurreu amenazarme dese xeito. Son que sí. É a segunda vez que aviso. Joder. Falta de respeto, unha falta de educación moi grande, de verdade, eu digo. 3 minutos, o BNG. Sí. Parece que a xente se vai empezando a estar cansada, que relaxa nas súas manifestacións. Señora Candia, non me ten que dicir os nomes e apelidos dos afectados, entre outras cousas porque algunha delas coñezos moito antes que a vostede e algunha delas concretamente xa tuven que axudar ou facer o que puiden defendéndoa de outro empresario precisamente un insigne militante do seu partido que incluso ademais probablemente axuda a financialo. É dicir, que non veña a min poñéndolle nomes e apelidos ás persoas afectadas porque aseguro que sempre os teño na cabeza e creo que non son sospeitoso de ser sensible cos dramas humanos que provoca o abuso ou a vulneración dos dereitos das traballadoras e traballadores. Eu aquí insisto que me gustaría máis ir ao fondo da cuestión. É dicir, o problema do persoal eventual no conxunto das administracións é un problema moi gordo, incluído nesta institución, onde os interinos, en moitos casos, tense que ir para a casa cando a súa praza se consolida, simplemente polo que dicía eu anteriormente, que non se ten prácticamente en conta os anos que levan de servicios prestados desde que entraron a traballar. E logo, en canto á exposición xurídica que nos fixo o señor alcalde da Fonsagrada, Argelio, claro, é que eu falei sempre de persoal eventual, falei de probas selectivas, e que se falamos aquí da limpeza de con que entra a traballar a xente nas institucións públicas, empezando por esta mesma, eu non sei cantos terían que quedar traballando, Se empezamos a repasar os concellos de toda a provincia e incluir esta institución e analizamos como cada traballador e traballadora ao longo dos últimos 30 anos entraron a traballar nas institucións e que manda leis. Eu nunca na vida... Estamos falando de outro tema, non se me vaya pola rama. Nunca xamais... Non se me vaya pola rama, non me poña exemplos, eu non teño nada que ver. Nunca xamais, a hora de defender os intereses, os dereitos dunha traballadora, o traballador me preguntei como entrar a traballar. Simplemente o feito de estar ocupando un posto de traballo dalle dereito a exixir que ese posto, mentre exista, se manteña e que non ter certa ventaxa, por así decirlo, a hora de continuar a traballar nele. Eu solamente insistir, ceñíndome exclusivamente ao tema, insistirlle outra vez de novo a Argelio, díxenllo de forma privada, digo yo aquí en público, non cambio para nada as miñas palabras, que reconsideren a súa posición e, se é posible, que intenten chegar a un acordo cas traballadoras e traballadores e que poden seguir prestando os seus servicios como viñan prestando ata de agora. Nada máis. Gracias, señor presidente. Eu, a verdade, presentei unha enmienda aí de sustitución, non sei se é aceptada ou non polo Partido Popular. Básicamente, o que buscaba era que, dado esa confrontación que hai entre dereitos e informes, pois por parte do Concello se estudiara, se mirara se hai unha posibilidade de acordo en función tamén de como estén os trámites determinados. Como dixen anteriormente, o que non podo votar é fai un mes a defensa dos traballadores e agora votar en contra. Non podo mandarles unha carta dicíndolle que se iso ven aquí eu vou apoialos despois facer o contrario, por coherencia e por honestidade, inda que algúns non o entendan, probablemente vou a apoiar esa moción. Nada máis e moitas gracias. En 3 minutos o vocero do PSOE. Ben, sinto moito que o portavoz do Partido Popular non apreciase a miña fluidez ao ler. Eu sei que caracterízase precisamente por ese lenguaje civilino con torpedos permanentemente á línea de flotación
Pois non lle vou entrar neso. Eu creo que usted e eu, que nos sabemos ver neste pleno moitas máis veces, lle aseguro que me entender. Con relación aos GES, os informes desfavorables, todos estes que había, pois voulle dicir outra cousa. Ustedes que tanto defenden a implantación dos GES no territorio galego, e entendendo eu tamén que é un servicio importante, moi importante para os concellos, eu voulle dicir que no Concello da Fonsagrada os GES empezaron a traballar de 2 de setembro de 2013, que por parte da Xunta de Galicia falouse daquela e alabouse que se iba a facer un importante esfuerzo en adelantar os cuartos para que os concellos puderan funcionar, que os concellos ten a obligación de cumplir ca estabilidade presupuestaria, como usted sabe tamén que é alcaldesa, e que, lógicamente, cos datos que eu teño aquí, comenzaron o 2 de setembro de 2013, o balance o día 25 de outubro de 2014, 14 meses despois, é que os ingresos que tiña o Concello polos GES eran 51.112,6 euros, nos que 44.748,98 aportounos a Diputación e os gastos de persoal suman 1.500 euros mes por persona. Por 14 meses suman 252.000 euros. O desbroce de 2 anos a 2.250 euros hectárea por 54 hectáreas son 121.500 euros. O total de gastos nese momento era de 373.500 euros, co cual o balance a favor do Concello, nese momento, 14 meses despois de empezar os GES, eran 322.387,4 euros que se lle adeudaba a Administración local da Fonsagrada. E eu falo da Fonsagrada. Entonces, si todo isto se pretende que continúe durante 3 anos máis, o Concello da Fonsagrada dice que non aos GES, porque non é competencia do Concello da Fonsagrada precisamente os GES. Nós non tuvemos antes Grumir, nin tuvemos outras moitas cousas que dispuñeron outros concellos. Pero o que sí temos é a responsabilidade sobre o que aprobamos en pleno, que era a estabilidade presupuestaria. E como a Administración por arriba de nós contribuye permanentemente a que esa estabilidade non exista, e despois, cando se nos saca nos medios de comunicación, dícese que somos os concellos dos peor pagadores, precisamente porque as outras administracións incumplen co Concello da Fonsagrada. Entonces, con todo eso, e baixo a miña responsabilidade, como lle dixen antes, e a miña responsabilidade, e con todo respeto aos traballadores e aos puestos de traballo, que me gusta Caixa, que é na Fonsagrada, Caixa de puestos de traballo, nos queremos garantizar o mellor funcionamiento dos GES. E estes traballadores, que ahora mesmo foron despedidos, porque así estaba contemplado cando se contrataron. O contrato iba desde tal punto a tal punto. Acabouse o contrato, como o resto dos traballadores foron para a casa. Como se foron os que se contrataron ca Diputación, que tuveron 15 meses, ou como se foron os que se contrataron a través da Xunta de Galicia, que nunca 15 meses durou o seu contrato. En fin, despídese cando procede despedir. E agora, como dice aquí o propio adenda do convenio, dice todos aqueles concellos que a asignatura do correspondente convenio dispoñan de persoal seleccionado consonte cos principios de publicidade, mérito e capacidade destinado ás tarefas de atención a emerxencias, poderán ascribilos ao devandito servicio, e os que non resulten cubertas a través desta ascripción procederán a ser cubertas mediante a modalidade de concursos e oposición. Dice que poderán. Entonces, o Concello, que é quen contrata, pois dice si siguen ou se non siguen. E no caso do Concello da Fonsagrada, non siguen. Así que, dito isto, visto que aquí a pluralidade, non me extraña que vayamos ter goberno en Madrid, porque, visto que pasou aquí, podemos ter goberno en Madrid tranquilamente, porque pódese confabular o mundo contra o mundo. Así que, dito isto, e co debido respeto, poño por diante aos traballadores, o Concello da Fonsagrada non dá marcha atrás, nin vai dar marcha atrás. Deso responde o seu alcalde aquí presente. Así que, moitas gracias a todos e buenos días. Mire, para cerrar o meu turno de exposición,
Eu o que pretendía dicirlle co da lectura é que estábamos perdendo moito tempo na intervención para ver realmente quen era o responsable, non? A medida que foi pasando a súa intervención, quedou bastante claro que xa unha decisión unilateral do seu responsable, que o alcalde é vostede. Pero si lle pido que non se escude en informes cando hai 23 concellos que fixeron o distinto a vostede, que teñen unhos secretarios habilitados estatales e que informaron favorablemente. E tampouco se escude nunha situación económica porque sabe, como a min, que neste momento o Concello, neste convenios, vai a poñer 0 euros. E habendo un plan de axuste, que tamén teño información sobre o tema, as contratacións, cando o plan de axuste limita as novas contratacións, sempre, redactado dun xeito ou doutro, se especifica, salvo que veñan financiadas ao 100% por outras administracións, porque indudablemente non afectan á economía do Concello. En todo caso, permítame, co maior respeto, e pídolle disculpas se antes yo ofendín co da lectura, que sabe que o respeto como compañeiro, queda perfectamente aclarado que foi unha decisión do alcalde da Fonsagrada e que non rectifica nin que llo pida o Partido Popular nin que llo pida o seu socio de goberno. Dito isto, os traballadores saben que desa decisión teñen un único responsable. Non é a Xunta de Galicia, non é a Deputación Provincial de Lugo, nin é a FEGAN, é o alcalde da Fonsagrada. Por alusión á financiación. Por alusión á financiación. Neste momento, por alusión á financiación, nada máis, non vou entrar no tema do descrédito que usted pretende da miña persona. Por alusión á financiación, decir que neste momento, nesa adenda de convenio, a Diputación poi 20.000 euros, o Concello 22 e 68 o resto. Así que de financiación cero, nada de nada. Coñecerá o acordo da Deputación no que usted é deputado, non? Coñecerá. Bueno, por favor, hoxe vimos que un informe onde digo Diego, pero que poñan dudas os acordos que vota usted a favor, pídalle unha copia. Vamos, é que... Depende se se abordan os presupostos, señor alcalde. Dios mío, bendito. Vale. No, moi ben. Unha vez debatida, non vamos a entrar no tema dos GES, que eu creo que é unha cousa individual de cada concello, ainda que se diga o que se diga, o convenio dos GES é ilegal ou prácticamente ilegal por casi todos os lados, e non vamos a entrar. Aos concellos só nos toca aguantar os GES. Perdón, eu dixen que prácticamente era ilegal, non dixen que iba a deixalo. Non, porque a mí non me puxo inconveniente o secretario. Se me pagan inconveniente o secretario tamén supoño que o deixaría. E teño sin cobrar 160.000 euros de 2014 a 2015, tamén yo digo claramente. Vamos a pasar a votación da moción. Votos a favor? Vamos a sometela a debate nos mesmos términos que a presenteu, se non lle importa. Votos a favor? Votos a favor. Contra? Vos non votastes? Sí, votou a favor. Era o que non votou. Bueno, despistou. Despistou. O que importa é o que dixo. A pregunta está esta. Tú e Raúl e a outra fará as carreteras de Ramiro fará. Noveno punto. Moción do señor diputado non adscrito para instar aos gobernos de España e da Xunta de Galicia a incluir a vacina contra a meningite B no calendario vacinal. 6 minutos o diputado non adscrito. Gracias, señor presidente. Eu en aras ahora vou tratar de ser breve. Como sabe, desde os anos 70 implementanse os calendarios de vacinas incidindo basicamente na prevención temperá
ao realizar naqueles grupos de maior risco, como son os nenos desde caso de nacemento. En España sempre as vacinas estiveron sufragadas polo erario público e iso supuxo unha mellora da saúde e unha disminución drástica da mortalidade infantil. A Constitución española, o Convenio sobre Dereitos do Neno, recoñecen que todos os nenos teñen dereito intrínseco á vida e garantirán a máxima medida posible de supervivencia e de solvencia do neno. Nestes momentos están solicitando que se introduzca a vacina contra a meninxite B de xeito universal, gratuito para todos os cidadáns, tendo en conta que, ademais, xa nesta comunidade autónoma foron varios as persoas e os nenos que morreron. Eu aquí creo que é unha preocupación que debe de afectar a todos os cidadáns. Como todos saben, o meningococo B é un microbio, máis concretamente unha bacteria causante de infeccións moi frecuentes, pero moi graves, como meningitis e sepsis, que suelen deixar, se non a morte, importantes secuelas. E pode infectar a persoas de calquera idade. Esta é unha infección que se pode tratar con antibióticos, pero a veces o avance é tan rápido que non hai tratamento que resulte eficaz. E a mellor prevención é a vacina. Está recomendada pola Asociación Española de Pediatría, é unha recomendación que xa moitos países están poñendo en práctica e que están facendo de maneira gratuita, e é polo que, aínda que se poda adquirir con receta, nestes momentos hai 1.500.000 peticións en lista de espera para acceder a este tipo de inmunización. E só se están dispoñendo aproximadamente 10.000 dosis ao mes, co cual a demanda é moito máis brutal e está dando lugar ao contrabandeo, a volver aquelo que se facía fai anos de ir a Portugal ou a comunidades autónomas limítrofes para conseguir este tipo de vacina que, por outro lado, é moi cara. Ronda os 110 euros por dosis. Me parece que son 4 ou 5 dosis, co cual estamos a falar de entre 500 e 600 euros que teñen que pagar aqueles pais que teñen un neno en edade de riesgo. Co cual eu creo que é importante que esta moción se aprobara, que instáramos en este caso, ao Goberno de España para que cursa a orden ao Ministerio de Sanidade para que decida en función das novas evidencias científicas disponibles a inclusión da vacina contra a meninxitis tipo B no calendario vacinal e que a Xunta de Galicia, no caso que o Ministerio de Sanidade non acepte a inclusión inmediata da vacina contra a meninxite B, instaure unha nova experiencia piloto coa implantación da vacina na meninxite B, tal como están a facer outras comunidades autónomas. Nada máis e moitas gracias. Polo Benega. Nada, simplemente anunciar o noso voto favorable e que non só estamos de acordo en todo o que é a proposta, senón que coincide plenamente co que está a defender o propio Grupo Parlamentario do BNG no Parlamento de Galicia, en concreto cas iniciativas que se debatiron a semana pasada. Polo Partido Socialista. Moitas gracias. Comezar anunciando o voto favorable a esta iniciativa, como non pode ser doutro xeito do Partido Socialista, non? Xa temos feito traballo en torno a este tema, en torno a outros similares, como da vacinación da varicela, que tamén ten a súa importancia, non? De feito, o 21 de maio do 2015, o Grupo Parlamentario Socialista no Parlamento de Galicia presentaba unha proposición non de lei ao propio Parlamento que pedía precisamente a inclusión inmediata da vacina da meninxite tipo B no calendario de vacinación galego e que se propoña ao Consello Interterritorial de Saúde a inclusión desta vacina en todas as comunidades autónomas e estableza as fórmulas necesarias para dispensar a vacina da meninxite tipo B nas farmacias hasta que esta non se inclúa no calendario oficial. Pero creo que é importante remarcar esa necesidade non só en esta, pero hoxe falamos en concreto da vacuna contra o meningococo B, de que sea de xeito gratuito, porque lle vai a salir moitísimo máis barato a administración, a prevención que a cura. Iso é sempre así. Se teñen acceso, sería interesante para coñecemento de todos, e non incluso o que eu lles poida trasladar, senón se teñen oportunidade de facelo en primeira persoa, que coñezan o coste do tratamento dun paciente na UCI infectado de meninxite B. Creo que co tratamento de 2 pacientes asumimos completamente
a vacinación de España para moitos anos. Por iso, o Partido Socialista sempre estuvo a favor da prevención e non do ataque dende que temos a enfermidade. Non. É verdade que en Galicia compete a Xunta de Galicia e debe ser a Xunta de Galicia quen poña esa vacina a disposición de xeito gratuito de toda a cidadanía, pero tamén é importante que non nos preveñamos nos solos, senón que se faga en todas as comunidades do Estado español, que se faga ao longo e ancho de España. E se conseguimos trasladalo máis alá e facelo en eses países, en eses lugares nos que non hai recursos, moitísimo mellor, porque paralizaremos os focos de posible contagio. Eso é o que temos que facer. Por iso, este voto favorable, aunque a nosa postura é un pouco máis ambiciosa, pero si en Catlina, e se isto sirve para que se avance e se dean pasos para mellorar o calendario de vacinas, para dispoñer máis instrumentos de prevención para a saúde dos nosos veciños, dos que hoxe estamos e dos que no futuro virán, atoparán o Partido Socialista en ese traballo. Partido Popular. Sí, señor presidente, buenos días. O Partido Popular anuncia o seu voto favorable a esta iniciativa e vai na dirección do acordo do Parlamento de Galicia xa de abril do 2015, onde se instaba a Xunta de Galicia a adopte as medidas oportunas para incluir no calendario vacinal obrigatorio a vacina contra a meningitis B. Neste senso, isto ao Ministerio de Sanidade co fin de que, en función das novas evidencias científicas disponibles, decida a inclusión da vacina contra a meningitis tipo B no calendario vacinal. Entón, como é un tema que creemos que preocupa a moita xente, que é un tema necesario, por parte do Partido Popular, evidentemente, vamos a estar a favor desta moción. Señor Martínez, 3 minutos. Agradecer a unanimidade. Nada máis. O voceiro do BNG quere intervir. Álvaro. Sí, aplaudir de algún xeito esta unanimidade sin deixar de facer a advertencia de que hai temas, témolo falado aquí moitas veces en relación aos outros, en que non debemos sucumbilos única e exclusivamente ás evidencias científicas, non, que é dicir, son cuestións que non son cuestións numéricas, que non son cuestións de se ten máis incidencia ou menos está máis latente ou menos o virus, non, é dicir, o virus está, existe, e pode, é unha bacteria. A bacteria pode contaxiarnos, entonces fagamos todo o que poidamos para previlo. Ben, pois debatida a moción, pasamos a... Non sei se queréis... Perdón. Non, como dicía que había unanimidade, pois... Hai unanimidade? Bien. Unha vez que cheguemos a acordo, hai que celebrarlo. O último punto, o último punto. 10º punto. Antes hai unha moción de urxencia que se propón a declaración de urxencia por parte do Grupo Popular. Hai unha moción que presenta o Partido Popular. Primeiro hai que votar a urxencia, non? Votos a favor da urxencia. O voceiro do Partido Popular. Sí, gracias. Bos días, señor presidente. Bueno, motívase a urxencia polas queixas reiteradas dos veciños do Cadramón, no Concello de Valadouro, ante a situación insostible do afundimento dun tramo da estrada LUP 101. A Diputación Provincial e titular da citada estrada que vai de Contán a Ferreiro do Valadouro e tamén da estrada LUP 6306 do Cadramón a Pereiro. A primeira das vías provinciais citadas, a LUP 101, o seu paso pola parroquia do Cadramón, no Concello de Valadouro atópase derrubada nun punto determinado e cortado ao tráfico dende fai bastantes días. Esta situación está ocasionando graves problemas aos seus veciños e veciñas ao verse prácticamente incomunicados e illados, tendo en conta que esta vía é a que une a parroquia con Abadín e, por tanto, tamén con Lugo e ca propia localidade do Concello Ferreira do Valadouro. Certo é que existe unha vía alternativa, a LUP 6306,
pero tamén é certo que está en unhas moi malas condicións, non servindo como unha solución axeitada, polo que é necesario a súa rehabilitación e reparación para que realmente sexa unha ruta alternativa e viable. Esa é a razón pola que presentamos esta moción de urxencia e solicitamos á Corporación Provincial que por parte da Diputación acometa de maneira urxente as obras necesarias para o arranxo da estrada provincial LUP 101 o seu paso pola parroquia do Cadramón, que a propia Diputación repare e rehabilite tamén de maneira urxente a estrada provincial LUP 6306. Esa é a razón pola que se trae aquí esta moción de urxencia que me gustaría que acadara, digamos, a unanimidade como este último punto. Moitas gracias na primeira intervención. 6 minutos o diputado non adscrito. 6 minutos o BNG. Voslle a palabra ao delegado de Vías e Obras, que seguro que é o que ten os datos. 6 minutos o voceiro do PSOE. Vamos a ver, con relación a 6306 de Cadramón a Pereiro, esta carretera ten unha longitud de casi 4 km, faltan 25 metros, dos cuales 1.770 corresponden ao valadouro de 2.205 a Alfoz. Esta estrada tópase con desgaste do pavimento, pero regenerada perfectamente en canto a existencia de fochancas acometido no último plan de rebacheo levado a cabo. No PK 1500 ou 2000 estáse pendente da regeneración que ten a acometer un maderista tendo que estabilizar primeiro o taluz á altura da ponte do Río Ouro en territorio de Rede Natura, polo que han de contar cas autorizacións oportunas. E con relación a 0101, chegaron antes as máquinas que a moción. Teño aquí dúas fotos das máquinas xa traballando no día de onte. Decir que comenzaron os traballos o lunes 22 e que logo de intentar de xeito inminente colocar un muro de contención, cuestión que os técnicos determinaron como inviable ao non ter base e un desnivel de máis de 10 metros. E intentar pilotalo, optouse por acometer obras indo hacia a parte direita da estrada, co cual vaise quitar unha curva pronunciada e suavizar outra, repercutindo nun beneficio lógico para a seguridade vial. Decir que aí chegouse a un acordo cos propietarios das fincas do interior da curva, os propietarios cederon sin ter que chegar a un tema de expropiación, o cual nos levaría moito máis tempo, cederon de bon grado para que esa curva se millorara e se ensanchara a carretera nese tramo, co cual aproveito desde aquí para agradecerllelo en nombre da Diputación e do Servicio de Vías e Obras. Temos, lógicamente, dada a importancia das precipitacións que houve na última temporada, temos distintas vías que ten unha situación lamentable. Estase a traballar unha parte importante delas, estase traballando para restituir o tráfico naquelas que quedou cortado e, por suposto, estase a mellorar aqueles outros tramos que quedaron deteriorados tamén polo reciente temporal. Así que pedirlle á ciudadanía que teña unha cierta paciencia, son causas de fuerza maior, medios son os que son e nos estamos a traballar como entendo que se debe facer para restablecer un bon servicio para todos e cada un dos ciudadanos da provincia. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Que esa solución sexa o máis rápida posible. Evidentemente, nós estuvemos ali e vimos como está aquela situación. Entendemos que é un tema puntual que se pode resolver facilmente, sobre todo tendo a disponibilidade dos terrenos, digamos, a parte dereita subindo desa estrada, e o que é necesario é que se fagan esas obras con urxencia, porque se non a cometemos con urxencia podremos estar nun procedimento administrativo moitísimos meses e con unha población evidentemente totalmente incomunicada en ambos os dous sentidos.
Esa é a razón pola que traemos aquí esta iniciativa, lógicamente porque o que entendemos é que os veciños do Cadramón deben de ter un bon servicio e a outra estrada provincial evidentemente non reúne as máis mínimas condicións de seguridade para poder ser utilizada. Así que moitas gracias por esa prontitud na resolución deste problema puntual. Se alguén quere debatir algo... Dou por rematada a intervención. Remata. Ben, eu creo que é unanimidade, non? No tema é que xa está traballando nele. Décimo punto. Bueno, dación, conta das resolucións da Presidencia dotadas durante o mes de xaneiro de 2016. Xa teñen ustedes, me imagino, non? Que xa teñen as resolucións ou conta delas, non? Décimo primeiro punto. Rogos, comunicacións da Presidencia non... Non, comunicacións da Presidencia non hai. E rogos e preguntas. Rogos e preguntas, efectivamente. Varias preguntas do Partido Popular. Unha delas é referida aos convenios. E, como xa dixen máis veces, está celebrando un informe xurídico administrativo e unha vez que se emita, se supoño que serán próximamente, actuarase coa máxima celeridade. E, por unha parte, pola outra parte, os convenios plurianuales e as unidades posteriores a 2015 dependen, en todo caso, de que se aproben os presupostos. E a segunda pregunta, a Deputación é tema de carretera de Chantada Antas e Taboada Porada. Nos vamos pedir un informe aos servicios técnicos e actuaremos en consecuencia. Presidente, pode explicar un momento a pregunta esta? Sí. Aunque estas dúas estradas, a maior parte foron rebachadas o ano pasado, hai un trozo, sobre todo na 6001, o seu paso pola parroquia de Taboada dos Freires e despois en dirección a Chantada na 1809, que hai un trasego moi grande de camións por unha industria unha queixería que hai ali, son camións de alto tonelaje, e unha das queixas principales que presentan os veciños é a anchura de ditas estradas, que conleva bastante riesgo para a circulación, sobre todo polo trasego este de camións trailers e camións con remolque de leite. Entón, o que se pide desde aquí, que polo equipo de vías e obras se estudie para poder buscar algunha alternativa e ao mesmo tempo arranxar o que está mal. De acordo. E hai un rogo tamén do Partido Popular sobre unha carretera en Xove, creo que xa lle estuve explicando un pouco tamén ao alcalde de Xove. Unha matización das palabras e unha explicación. Gracias, señor presidente. Bueno, pido que se me permita falar. Antes de nada, quero aclarar que nunca me neguei a pedir disculpas ou a rectificar. Simplemente vostedes non me permitiron ter esa ocasión. Quero que quede claro porque me parece que non queda claro. Nunca me neguei a rectificar as miñas palabras. Lamento profundamente que as miñas palabras non fosen o suficientemente claras para que vostedes non nos malinterpretaran e se puderan sentir ofendidos. Sinto, lamento, porque non era a miña intención. Así que agora rectifico as miñas palabras e no seu lugar, espero que agora quede máis claro, digo que as políticas do Partido Popular non respetan o dereito da liberdade e capacidade de decisión das mulleres e se erixen como portavoces cando nin siquiera falan con elas. Penso que é unha realidade que está aí, que levamos falado moito tempo. E espero que nesta ocasión non se sintan tan agraviados como na primeira ocasión. Eu, se mo permiten, tamén quixera facer unha explicación, porque parece ser que foron as miñas as que ofenderon a señora deputada. E, polo menos, tratar de explicar o que eu quería decir. Cando
cando dixen que as mulleres se sentían mal por ser desplazadas, fíxeno con coñecemento de causa. É dicir, eu non sei se saben vostedes que eu, como letrado, estou inscrito no turno especial de violencia de xénero, e me corresponde a veces en ocasións asistir a víctimas do maltrato, e polo tanto dixen o que eu vexo cando asisto a unha víctima de violencia de xénero. É dicir, o que menos queren é andar de un lado para outro, o que menos queren é pasar 2 ou 3 horas no xulgado, pero iso non se consigue especializando o xulgado de violencia de xénero. É un erro, porque na configuración da Lei Orgánica 2/2004 o que vostedes non saben é que os supostos de violencia sobre a muller se configuran como prioritarios, é dicir, calquera víctima de maltrato ten que ser atendida con absoluta prioridade sobre calquera outro asunto penal, sexan lesións, alcoholemias, agresións, etc. etc. Polo tanto, eu creo que hai que entender o contexto das frases que se din e ninguén debe darse por aludido. Nada máis e moitas gracias. Ben, aclarado o malentendido, pois, que é interesante aclarar estas cousas, pois levantamos a sesión se non hai máis asuntos.